estamos todos e todas, non estamos todos, pero vamos a ir empezando, son as 11:30. Xa pasou un poquinho, pois, pois empezamos, se venido alguén máis, pois, será benvido. Bueno, primeiro, antes de nada, esta actividade que facemos hoxe aquí en Espasante, que chamamos Alternativas de Emprego no Rural, somos a Asociación Nordés, casi todos nos conocedes xa, pero bueno, por si houvese alguén que non nos conoce das nosas actividades, decir que esta asociación naceu hai uns 5 ou 6 anos, no 2013, creo que foi, e somos un grupo de xente dos concellos de Mañón, do Vicedo e da Ortigueira, que nacimos coa idea ou co fin de dar a conocer, de difundir ao mesmo tempo de proteger, pois todo o patrimonio que hai, pois, digamos, na Serra da Faladora, nestes concellos que abarcan o que é a Serra da Faladora, que patrimonio, falamos do ambiental, falamos do prehistórico, do histórico, do arqueolóxico, temos moitísima riqueza, e pois isto é un pouquinho o que queremos é dar a conocer por medio destas actividades, acercándonos aos sitios de interés, traendo xente que pode aportar, e así levamos, pois, estes anos, facendo unhas 10-12 actividades cada ano, diferentes, tocando todos os paus que podemos, onde a xente nos fala e nos pregunta, sempre nos acercamos e intentamos facer actividades sobre eses temas en cuestión. Esta actividade que facemos hoxe, pois é o terceiro ano que levamos así intentando acercarnos ao que é ao campo, ao monte, á terra, non? Creemos que temos un potencial grandísimo nesta comarca, entonces intentamos enfocar estas actividades hacia ese potencial para que a xente vexa que hai salidas, que aparte do que é emigración, pois tamén podemos ao mellor quedarnos a traballar aquí na nosa terra, non? Conseguir que se afinque a población aquí, que non se vaya a xuventude, que tamén é unha das metas da Asociación Nordés. Para falarnos un pouco das alternativas de traballo no rural, pois quixemos xuntar aquí nesta mesa, pois as tres patas, mas ben, a catro, ao sector gandeiro, ao sector agrícola e ao sector forestal, con representantes de aquí da comarca, veciños e veciñas de aquí da comarca, para que nos plantease un pouco, para poder falar destes sectores, e traemos tamén a parte institucional, que é moi interesante, que nos poida dar o seu punto de vista. Damos as gracias a toda a xente que participa hoxe aquí, damos as gracias tamén aos rapaces do Mar de Mares por a súa disposición para deixarnos ao local e para colaborar. Temos que pedir disculpas por parte de xente que non puido vir, porque o tema da gandería, do forestal ou agrícola, pois non é sentarse 8 horas na oficina e as 5 irse para casa. Surxen imprevistos. Eu xa soy tamén da mañá, por exemplo, chamoume Francisco Manuel Penabal, da Granxa Caxigueira, que non pode vir, porque puso xa para ir unha vaca. E a parte de inclemencias do tempo, bueno, que se xuntaron varias cousas, é que casi seguro que non podía vir. Pídenos disculpas, porque eso, nos contábamos con ele. Despois, polo lado forestal, tamén nos chamou antes Soledad Fernández, que é presidenta de Promama, que non pode vir, pois, por unha defunción. Morreu un familiar, e tampouco se pode acercar hoxe con ele. Polo tanto, estamos un pouquinho coxos na mesa, pero se alguén dos que está entre o público e está interesado en participar, en facer alguna aportación, cando vayamos falando, isto non é un faladoiro cerrado, así que todas as intervencións que poida haber serán escoitadas con interés. Vamos irse ao que nos leva hoxe aquí a isto. Vamos a facer un pouco as presentacións da xente que temos. Temos a Paulino Rodríguez, da Oficina Agraria de Ortigueira, ao que lle agradecemos, pois, a súa participación para dar o seu punto de vista das institucións, o administrativo. Temos por aquí, se non me equivoco, a Isabel Lorenzo, da Frol Dobraos. Da Frol Dobraos. De estar en Lugo, temos invernadeiros, para falarnos do lado do sector agrícola, temos a Quique, que foxón de Touzadoiro, que xa estuvo con nós máis veces, xa nos axudou moito a contactar con xente para preparar esta actividade. Temos polo sector forestal a Óscar Piñón, que é secretario de Promagal e presidente de Promaor.
E despois tiñamos polo sector gandeiro a Manuela Francisco Penavade, pero non pode vir. E tiñamos tamén o Urbano Landrove da Granxa da Serra, que tampouco pode vir. Entonces, digamos que o sector, pois, gandeiro, temolo un pouco coxo. Imos silenciar os móviles, vou empezar polo meu. Porque senón isto, faixo unha feira. Bueno, pois, Solito, moitas gracias tanto a todos os que estamos sentados aquí, como a xente que vides de público, como a Mar de Mares, ao restaurante Atrapela, como a sempre, a todo o mundo que nos axuda e a xente que participa. Temos preparadas unhas preguntas para facer. Entón, esas preguntas vámoslas ir todo levando aos invitados que temos aquí na mesa, non? Sería a mesma pregunta para todos, para ver que se as respostas coinciden, que se pode, como se pode acercar, pois, a visión de cada sector á pregunta. Empezamos entonces, pois, a primeira pregunta que temos aquí apuntada, para a xente que teña ese interés de querer acercarse ao rural como fonte de emprego, pois sería, que é necesario, a primeira pregunta sería, que é necesario para emprender no rural? Calquera de nós que non temos traballo, estamos pensando en irnos para Madrid de camareros, e, coño, pois ao mellor antes de irme, poido ter traballo aquí. Entón, a pregunta que lanzamos, a primeira é, que é necesario para emprender no rural? E vamos a empezar por Quique, que o temos máis así, con máis confianza ao mellor, para que rompa o xeo. Empezamos un pouco por Quique. Pois, bueno, eu falo do meu sector, claro, do sector da horta. Pois, para emprender, pois, fai falta, como calquer, pois, outro sector, que non é moi diferente. O sea, fan falta, pois, os medios, que neste caso, pois, ten que haber terra, que, bueno, que pode ser o sector un pouco, o sea, o punto diferencial con respecto ao mellor a outras actividades. E despois, nada, pois, hai que ter un plan de negocio, e saber máis ou menos onde vas vender, e canto vas vender, e a partir dese plan empresarial, tirar para diante. Bueno, como calquera outro negocio, pero aquí ao mellor un pouquiño máis, pois os primeiros 2-3 anos ou así, saber que hai que aguantar moi duramente, que hai que ter un colchón importante porque bueno, a parte de que as cousas nunca salen como un pensa, están, pois, un montón de inclemencias meteorolóxicas e tal que noutros negocios non hai, ou non son polo menos tan marcadas, e que no sector, pois, agrícola se desbaratan completamente, pois, unha previsión, non? Entón, bueno, digamos que para situarnos iso, que non moi diferente ao... E despois o que podes producir, pois, é claro que son moitísimas cosas. Hoxe en día, gracias a, pois, a internet, a que podes exportar con outra facilidade que non se exportaba fai 15 ou 20 anos, pois a verdade é que podes producir tanto para vender nun radio de 10 km ao redor da túa casa como para vender a miles. Bueno, pues, seguimos trasladamos a mesma pregunta, o que é necesario para aprender o rural, para Óscar de Promagal, además de Promahorti, sí, desde o punto de vista forestal, pues a ver ti que... Pois, pues, primeiro presentaré un pouco, chamamos que os nomes das asociacións non veñen de outra cousa senón de produtores de madeira, pois, en este caso, de Figueira. Bueno, esta asociación naceu hai uns 7 anos por aí, pois, co afán de que no sector forestal houve un problema de sempre, que non hai unión. Entón, como todos sabedes, para que unha administración, para que calquera persona te escoite un pouco, necesitas facer un grupo. O mismo que pretenderá na RAE, seguramente, nas súas accións, pues, aglomerar a xente. Entón, esa é a primeira tranca que hai neste sector, que hai un pouco de unión, a cal é moi importante. Pero despois, o que se refira a pregunta en concreto, para emprender no forestal, pues, a día de hoxe diría que incluso é sencillo, ou que hai que ter moitas ganas de traballar, basicamente. Sabemos, polo que falaba tamén do sector agrícola,
no sector forestal estamos a as inclemencias do tempo, é duro co corpo, é duro pa unha máquina, é duro pa todo traballar no forestal. Pero con ganas, el día de hoxe, pois hai moito traballo. Hai moito traballo, hai déficit de man de obra no monte, entonces alguén que non teña outra posibilidade, ao mellor, e un pouco de ganas, pois aí ten unha posibilidad de empezar. A maneira máis sencilla é iso, é poñendo o lombo. Poñendo o lombo, ahora, pois, demandase moitos traballadores, e unha vez estando dentro, pois, eu diría incluso que tamén sendo un pouquiño ágil, tampouco non moito, podes progresar moito porque, como digo, hai demanda de operarios en todo o tipo de traballo no monte, tanto como motoserra, como peóns, como operarios de máquinas. Por lo tanto, empezar, meterse no mundo, e despois, pois, todos empezaron así, quero dicir, traballando coa outros, pouco a pouco, se tens ganas, podes chegar a algo. Eso primeiro. Despois, evidentemente, se se quere progresar, pois, fan falta inversións, como en todo, me supoño, nas terras activiteras, no monte, pois, sería algo parecido, tamén. Podes pretender adquirir terreo, plantar, xestionar tú o teu propio monte, e podes funcionar, podes funcionar. Falamos de adquirir en propiedad ou... En propiedad. Pero xente que o mío que queira empezar, que non ten... Non, poder adquisitivo para comprar... Primeiro, como todos empezaron, é traballar. Traballando... Para outros, claro. Me refiero, pois, se non hai outra posibilidade, a día de hoxe hai dous métodos de compra, diríamos, no sector forestal, para comprar unha madeira, podes comprar poñendo o carto, diríamos, antemão, eu trato contigo un precio e compro xa madeira. Pero hai outra posibilidade que é a tonelada. A tonelada ti non anticipas cartos. Ti traballas a madeira, pola no mercado, véntela, e a volta de tu cobrana pagas o precio por tonelada pactado. Por lo tanto, quero dicir, tampouco hai que empezar con unha forte inversión. Entonces, e despois, claro, eu creo que a día de hoxe sigue sendo un bon método intentar chegar aquí a comprar, a ceder directamente a ela, sin que teña que ser a través de outro. Pero hai moitas posibilidades. Sí, no sentido, por exemplo, a terra que teño non é comprada. Arrendada. É arrendada, o sea, non fai falta ter comprar a terra. É que o mellor é diferente no sector do monte, sí, ao sector do agrícola, non? Tamén se arrenda. Nos os que vimos do rural un pouco en todas as nosas casas, pois sempre houve a horta, o terreno se plantaba as patacas, que era arrendado, non? Sí. A xente non ten propiedade, o minifundio que tan típico noso, pois eso. Bueno, máis allá de xa, pero é un dos problemas que había. Escoitamos un pouco, o mellor, a opinión... Isabel, Frol do Urabo. De Frol quedasme sempre... Salve Frol, Frol... Eu digo que para emprender un novo rural hai que ser xogo. Por que digo isto? Porque tens tempo de fracasar e volver a empezar. Co fracaso hai que contar moitas veces. E digo outra cosa tamén, que hai que vivir en parella. Porque isto é garante de futuro. E se vives aquí ca tua parella, tes fillos, pois vas a vivir aquí toda a vida. Digo eu. Bueno, quero abrir debate, non? É bueno ter a propiedade extensa, porque claro, estes señores falan no seu sector, no meu sector, pois se non tes unha propiedade extensa a montar os invernaderos, pois nada, non podes facer nada. E máis tamén supón un aforro a hora de invertir, se tes todos os terrenos xuntos, non tens que comprar terrenos, pois é un aforro. E, bueno, sobre isto, pois, podíamos debatir, podíamos contradecir que non foi falta ser xoven, que moitas cousas, non? Que non foi falta vivir en parella, que se pode ser, pois, unha persoa sola, non sei. Non, abrir debate. A mí, pois, o que digo, bueno, da parella ou de tal, a mí, eu penso que é o handicap máis grande que hai no rural, sobre todo en zonas como esta, porque en calquer outro sector, pois, ou nunha cidade, ti vas, atopas traballo,
podes ir e volver e tal, é crear emprego no rural casi implica unha opción de vida. Claro. E iso é para mí é o freo máis grande que está habendo. Quero dicir, que as persoas que chegan a emprender no rural casi implica, pois, vou vivir ali e vou facer ali a miña vida. Porque, bueno, emprender pois, é moi complicado e dependes exactamente pois, dese terreo e desa... E para mí iso é o que máis o que máis frea o emprender no rural. Que moita xente podería pois, emprender, pois igual que montas unha tenda nunha cidade, pois montala, botas dous anos e vaxe mal, e volves ou vas para outro sitio. No rural iso é moi difícil. Montar un negocio, vaxe mal, montalo para outro lado, porque como, digamos, que o que sustenta o negocio é o terreo, claro... Non te podes permitir un luxo de fracasar ni de volver a empezar a casa. Non, o sea, eu para min fracasar é bom porque aprendes do... Sí, o sea, se te dá levantado, claro. Pero claro, é moi difícil, se fracasas aquí, levar este mesmo negocio pois, a Viveiro, ou levarlo pois, a Lugo, ou levarlo a... A ver, nese sentido, eu creo que aparte de algo que une, que buscaba esta, pois o que une a estes sectores primarios é iso, é que a disposición é total. Este traballo non te permite, que dicías ti, agora, pois cerrar a oficina, hasta mañá. O sea, no, venche un mal tempo, tirouche, en este caso, fastidiouche unha plantación, a mí igual, tiroume toda a mandar. Quer dicir, dependemos do traballo 100%, sona o teléfono por calquer cousa, oi, que calquer problema. Entonces, algo que en outro tipo de traballo no, nas urbes non pasa aquí. Pechas o negocio, pechas a oficina e esta mañá te olvidaxe. Este negocio non é así, neste sector. Non sei se Paulino bueno, está de acordo, ten... Sí, máis ou menos o que pasa é que hai digamos, hai que contratar diferentes tipos de explotación. Non é mesmo unha explotación de Quique ou de Isabel, que son de hortalizas ou invernaderos de flor con unha dimensión de terra que lles fai falta a unha explotación de vacún en extensivo, vacún de leite ou vacún de carne que fai falta moitas horas. Entón, son buscar se a propiedade ou se a arrendado, como falaba ti, non é tan mellor tan difícil como aumentar ou ampliar ou facer viable unha explotación de extensivo de leite, que, hoxe por hoxe, é a maioría das que hai na comarca. Entón, eses dependen, non é o mismo o tamaño de explotación que facía falta nos anos 60, 70, 80, que fai falta hoxe en día. Cada vez hai que dimensionar máis a explotación, ter un tamaño máis grande. Entón, aí é onde entra a cuestión de que debía de haber unha ordenación, podemos falar despois, ter os dous sectores principales, agricultura, gandeiría e forestal, que se podían compaxinar moi ben e complementar moi ben, ordenados. Esta obra non se ordenou e iten culpa a administración. Administracións en xeral, autonómica, locais, etc. Pero emprender, por suposto, fai falta tamén un pelín de vocación, un bastante de vocación, pero pode ser unha alternativa como outra calquera, porque decía desde de que isto pois, non hai tempo libre, non peches a oficina, pero eres dono do teu traballo, é tua empresa, entón, se te gusta, traballas con ilusión, é un sitio como un traballo como a calquera. Se pasan e non. Exactamente. Se traballas no que te gusta, non castiga tanto, non, a dizer a verdade. E, bueno, desde o punto de vista da administración, pois, crear, pois, unha empreender, pois, é, crear unha explotación, pois, hai que facer unha serie de trámites, tarda de alta, non existe as explotacións agrarias, e poñala a funcionar. Depois hai unha serie de axudas, depende de que son xente nova que se incorpora, explotacións xa existentes, pequenas explotacións, que si, tal falamos depois máis tarde, de alas existentes. Unha dos problemas cos que nos encontramos agora, cando foi para facer esta actividade, por exemplo, foi que ao chamar a xente para que participase, varios nos dixeron que participarían encantados, pero bueno, non podían porque estaban de traballo hasta o pescozo. E dous, porque para ir unha barra... Oxe, unhas 8:30 da mañá, chamou que non podía vir, ontes por causa maior ou tamén unha, pois, por función.
ou buscar o mellor ante esa soledad ou ese exceso de traballo que te carga con cooperativismo, non sei, buscar que poidan, non sei se te ver como en sociedade, en cooperativa, algo para axudar a ter máis pues, ese descanso, esas horas, o reparto do traballo, poder atender un pouco máis a vida e non estar o que, como pensamos moitos do mundo de antes do labrego, que era de sol a sol, os 7 días á semana, os 30 días ao mes. Poñer encima da mesa, non sei, ou axudar, ou colaborar, ou cooperativismo... Sí, con respecto ao cooperativismo, para mí sería o ideal e a aspiración que... Pero o meu problema hoxe en día para poder usar o cooperativismo é case máis xente. Estando eu solo, é unha cooperativa solo, na podo facer. Entonces, o sea, un dos... O sea, eu que estou deseando é que empece máis xente na zona e poder facer, bueno, xa non teñen por que ser cooperativo ou tal, pero algunha fórmula na que nos podamos axudar e algún tipo de cooperación ou colaboración. O sea, pero fai falta xente. O sea, o problema é que non emprende xente neste sector. O mismo para contratar a unha persona moito puntual que para con unha colleita ou 15 días ou claro. Un mes, non encontras personal tampouco mío que te no. Poida. É tamén difícil, sí, é tamén claro, ten que ser pero, tamén algo de formación, quero dicir, non vale, pues, como calquera persona en outro sector, ten que ter algo de formación. En o sector agrícola, pues, escasean moito xente formada ou xente que sepa traballar e que podes contratar. É super escaso iso, non hai. Sí, a ver, referente a iso no noso negocio en particular é difícil de negar, incluso, a ver, eu falo porque tamén temos unha empresa familiar na que levaba 40 anos traballando no sector forestal. Eu levo 10 anos traballando e ainda a día de hoxe non podo facer eu solo todo porque, non sei, non é por outra cousa. Necesito ainda que meu pai neste caso me axude, colabore. Como di el, vamos, impensable a día de hoxe. O sea, o tempo que necesitaría para poñer a unha persona, no meu caso, porque comentaba un outro punto que non cheguei a falar, de que neste negocio tens que facer de todo. Porque eu pues, teño que falar con él para calquer subvención, para calquer problema un terreo, teño que ir ao ayuntamiento que sellar os permisos de corta, que a día de hoxe xa non só son permisos, sino certificación dos montes, con todo o papeleo que se implica, o sea, despois o tema da corta, un empresario, pues, metes a un traballador a traballar, necesita enseñarle a ese traballador, porque é algo tan individual, además, que tú aprendes a facelo dunha maneira e que eres facelo desa, non che vale como a fai o outro. Entonces, é iso, comprendes tantas áreas, picas tanto en todo lado, que non sabes de nada, o sea, non eres especialista en nada, pero necesitas picar en todo. Entonces é moi difícil, como dir, delegar en algo, dicir, ah, pues mira, pecho un mes, ou pecho unha semana, xa non digo ningún mes, e olvido, me deixo a este fulanito de tal, olvídome, moi complicado. Como digo, o sea, son sectores nos que dependes 100% de él. Implícache o sistema de vida, vaiche niso, polo tanto, terías que atopar algo que estuvera disposto a iso mismo, a implicarse da mesma maneira que a ti, entón é moi complicado. Sí, estou de acordo con eso, non teño nada máis que añadir, pero bueno, en todo caso, de formar a personas, pois penso que, claro, temos que poder darle un sueldo digno tamén, porque si temos a personas traballando, non podemos pagar para que poida vivir dignamente, pois... Para vivir non por unha vida digna, con un tempo de descanso... Evidentemente, traballo temos moito, pero temos que, claro, facer que o negocio sea rentable para poder pagar ese traballo que necesitamos que nos axude. Bueno, dicía aquí que, o podo dicir, sendo poucos, pois, o cooperativismo é complicado, que podían botarse unha máu e tal, non? En outro tipo de explotacións, como pode ser o sector gandeiro, ou, polo menos, agora xa non, porque aquí
había granxas de leite, houve bastantes e de bon tamaño e ben dimensionadas. E no seu momento, unha cooperativa, pois, tiña un servicio de sustitución. Incluso esos servicios de sustitución están subvencionados pola administración. O sea, unha persona que lle pagas, que conoce as granxas, e que, pensando en leite, que é, digamos, digamos, o tipo de explotación que máis subxección ten, porque hai que muxir dúas veces ao día. Unha explotación de horta, de flor, ou de monte, ou de carne incluso, ti podes ter as vacas taradas incluso de carne, pero onde ver, en día podes, non fuches a non pasou nada. Tes unha boda, tes unha salida, tes un viaxe, que tal. O leite tes como xer unhas veces ao día. Iso é, pouco menos que imprescindible, para poder estar liberado de vez en cando, ter ese servicio de sustitución. Que ocorre no Ortegal? As granxas de leite, por diversas razóns, tamaño de terra, explotación, relevo xeracional, longe das rutas incluso da recolhida do leite, van quedando cada vez menos. Entón, se hai algo xa non poden manter un servicio de sustitución, que era unha persona preparada que conocera as granxas, que soupera un xir, que conocera incluso as vacas, para que facer. E iso, en outras zonas máis grandeiras de Galicia, estás a facer, mas para aquí é xa máis complicado. Nese sector, pero, bueno, hasta nese sector, non te falo, no Bandeiro, un tío meu ten unha granxa, a granxa de Miramor, sí. Quer dicir, hai colaboración, pero vou usar, porque o que tiña o tractor iba a axudar a todas as granxas cando había que facer carne gorda, e ainda a día de hoxe existe esa colaboración. Incluso agora o que prolifera son empresas de sectores e servicios, sí, que dañe facer o traballo á granxa, te pagas por hectárea, por hora, Donde hai máis explotacións, hai tamén un tipo de cooperativas que se chaman as CUMAS, cooperativas de uso de maquinaria, uso común de maquinaria. Entón, teñen, pois, o que sei, unha máquina determinada que vai facendo a desegar, que non fai falta tela un, que é unha inversión moi grande, non solo, que fai o traballo de varios. Que ocorre? O problema é cando quedan poucos. Sí, pero bueno, o sea, quedan poucos. Pero a mí é que falta aquí a pata da gandería, que aquí é unha zona gandeira de carne moi importante, con explotacións, bueno, penso que ben dimensionadas, e non sobrevivo nunca esa... Tú, bueno, que levas aí tantos anos porque pensas que pasou iso, ou porque non se dá iso que, isto que se deu en outras zonas que están máis de leite, que se deron ese tipo de bueno, aquí, aí había unha da carne. Por utilizar xa má, tis no sector leiteiro. No leiteiro non... Sí, pero no sector da carne, que aquí é moi potente... E sí, o sector da carne foi quedando un pouco como sustituto do sector leiteiro. Eu penso, as granxas, sí, que antes eran moitas, que antes eran de leite, pasaron, todos esos problemas do leite foron pasando a carne. Entonces, como non teñen tanta sucesión, non é tan complicado, non necesitan tantos investimentos, porque os investimentos en leite son moito máis grandes, entón foron cambiando pouco a pouco. E bueno, aí xa non é tan necesario esa... Bueno, supoño que sí tamén, é interesante, pero non teñen necesidade mellor de tanta maquinaria como teñen unha explotación de leite que incluso bota millo, moitas hectáreas de millo é un cultivo que fan todos os anos, dedícanse máis a ter paradeis en plan moito máis extensivo. A explotación de leite suele ser máis intensiva, aunque sea con o mesmo tamaño de terra, pero con máis intensiva. Entón, as cumas estas formáronse ou están feitas a nivel de Galicia principalmente en explotacións de leite. En vacún de carne solucionan-o bastante ben, en principio, con esas empresas de traballo, de servicios. Para non ter que comprar a maquinaria de ensilar, por exemplo, que contratar a que se ensile. Sí, por a capelada hai moitos que teñen vacas a medias. Pero estaba falando agora de asociación para ter un traballo asociado, para ter un traballo asociado ou algo, non me falo, aquí dices as explotacións en común, explotacións, unha explotación que é de varios, unha sociedade, unha cooperativa, si, na capelada hai varias artes, e bueno, e agora a nivel, aquí as explotacións máis grandes non son os titulares normalmente unha persoa física, son sociedades, normalmente sociedades civiles, que é un máis fácil de facer. O que pasa é que poden ser familiares, o seu pai e os fillos, o entre o matrimonio, etc. Pero
non é a mesma problemática no sector do leite que da carne. Sí, mas, hai unha demanda, ou sea, que a xente sí que botan falta unha cooperativa gandeira de carne aquí na zona. Por que non... Bueno, decir, se sabe por unha razón pola que ainda non dá arrancada. Claro que debía de arrancar, pero hai algunhas experiencias máis no interior da provincia da Coruña de Lugo. Non sei, aquí a verdad, o mellor é porque, non sei, ainda levan pouco tempo, quero dizer, desde que pasaron de leite a carne, non sei, un pouco aillados uns doutros, non sei si ven o... A cuestión era, pois, por exemplo, para evitar moitas veces intermediarios, era no que debían de... algunhas veces se tocou a mí falar ou de intentar crear algo, de agruparse, pero non foi un callando. Non sei se é que buscan individualmente o seu medio de comercialización dos seus produtos. A hoxe en día a maior parte pois vai a Mataleiro, xa directamente. Pero bueno, a verdade é que o asociacionismo eu creo que se implanta máis facilmente donde hai moitas explotacións, donde van baixando, porque aquí é o sector máis forte, é o do vacún de carne, pero vai en regresión tamén. Pero bueno, é bastante forte, é o sustento casi da comarca. É o máis importante da comarca. E cumpriu unha misión moi importante. Falando, non sei se había que tratado máis adiante ou non, pero a comarca esta, se non é polo sector agrícola, gandeira, forestal, vamos mal, porque outros sectores hai industria desapareceu. Eu creo que o que había era que tiña que ordenarse ben ordenado, colleran ben un sector ordenado. Eu repito moito do sector forestal, porque o sector forestal nos últimos anos foi baixando apropiouse dos terrenos do sector agrícola. Culpa, voto ya, as administracións, que non ordenaron. A última empezouse algo, finalmente no 2006, co decreto de incendios, daquela cando estaba Suárez Canal de Conselleiro. E depois foi con unha lei no 2007 xa, e agora houve outra 2012 e tal. Bien, agora está se falando un pouco que tampouco se leva moi a rajatabla. Non sei se no último ano mellor un pouco máis están empezando a controlar. Eu creo que hai sitio para todo. Hai sitio para o sector forestal e potenciado, porque aquí é moi importante, medran ben os árboles e tudo iso. Pero hai que, eu entendo que hai que combinar todo. O sector forestal solo vai mal, porque se cubre todo, non se fixa población. Como se fixa población no campo, que é o importante para que haxe vida aquí nesta zona, é que haxa familias vivindo iso, que haxa xente, senón desaparece tamén a zona. Se se cubre todo de árboles, ti podes ter a túa empresa vivida en Ferrol e vir con unha cuadrilla a traballar aquí. E isto queda abandonado. Fechamos todo. Ahora, incluso, ahora a combinación dos dous, e incluso o propio agricultor, gandeiro, cultivador de hortalizas ou de flor, que normalmente ten propiedades de monte, que combinan unha cosa con outras, e ordenada é sacarlle productividade. Eu porque agora montes da miña familia están pegados a canteiro, están 700 serrados de pradera, e ao redor desas praderas hai 100 serrados, 150, 50 de monte. Quer dizer, un ano toca millo, pero tamén corta madeira. O propio sector forestal, xa pensando só no sector forestal, é moi importante que haxa o sector gandeiro, agrícola gandeiro por medio. Son cortalumes naturales que os limpan gratis os agricultores gandeiros. Incluso cando se pastaban os montes. Exactamente. Limpiaban a... O mismo que combinar o pasto coa cultura forestal. O que hai é ordenado, o que non pode ver é que está desordenado. Esa falta de regularización fai que a certos puntos temos enfrentados o sector forestal con o sector agrícola, temos os eucaliptos encima, as casas e as explotacións. Entonces, claro, temos un problema. Enfrentados hasta certo punto, sí. Sí, enfrentados é desordenado o territorio, é sin aproveitar, é abandonado.
e iso fai que o xoven non queira incorporarse aí porque ou non ten dimensión de explotación ou non atar, que falta é terra, aunque digamos canta terra hai abandonada, pero non está a disposición. Nadie. É difícil de traballar, está mal ordenada. Isto vai ser un poquinho, perdonade. Vai enfiado, o que pasa que xa non fixo falta facer a pregunta, porque isto que estábamos falando agora vai enfiado a segunda. A segunda pregunta, dícenos, que axudas e que atrancos nos atopamos na bisbarra para a hora de facer este empresa. Entonces, estamos falando, pero xa sin facer a pregunta, entón, pues, máis que nada para eso, para recordar. Perdón. Tal, que a cousa ido ben moi ben encaminhada, xa non fai falta ni libreta ni gracias. Xa nos deixamos ir e... Está. Bueno, é que vai unha cousa enlazada con outra. Isto é bom, non? O ter diferentes personas aquí con os seus traballos, as súas cuestións, pois pues, é moito máis fácil que encima da mesa salgan as cousas, a fluidez. Eso é que nos despois unha boa xestión para traer esta xente. Bueno, pois pues, entonces eso, tal como ia a segunda pregunta, era que axudas e que atrancos nos atopamos na bisbarra. Por proseguir co orden, vale. Pois pues, empezamos por Quique. Bueno, dentro das axudas ou vantaxas ou no sector agrícola, pois a oportunidade é que hai pouca xente, entonces digamos que aquí pois, o mercado está ainda moi vir, xa hai pouca competencia, entonces iso pois, é bom a ver, que iso tamén ten a outra cara, pois, que é un pouco malo, porque ao non haber outras persoas sempre entre varios, pois, te podes axudar, podes ir avanzando xuntos, é moito mellor 3-4 cabezas pensando que non unha sola. Outra vantaxe, pois, eu penso que estamos nunha zona que, bueno, que a nivel de cara ao turismo e tal, que penso que cada vez está empezando a ir a máis, e cada vez vai ir a máis, medianamente está vindo pois, un turismo, están encaminhando un turismo non moi masificado, un turismo de certa calidade, e que, bueno, é que dentro da restauración e dentro do mercado tal, pois que apostan por produtos ao mellor non indo só máis barato, non? O sea, a certos produtos de unha calidade determinada, e entón aí hai pois, unha oportunidade. E os atrancos, bueno, pois xa, era do que estábamos falando, pois un pouco o que falábamos antes, pois que é moi difícil pois, emprender aquí porque implica un estilo de vida, e ahora mismo no sector pois, agrícola é que hai pouca xente, entonces iso dificulta moito. Se fóramos, eu penso que se fóramos máis, que poderíamos abarcar moitísimo máis e vender máis, porque sobre todo a nivel distribución, a nivel compra conxunta, a nivel organización de mercado e tal, é moi difícil facelo entre un ou dous solo, se non hai un sector un pouco forte na comarca. E despois iso, pois, que xa podemos tener pois, un pouco máis o da relación do territorio, que iso é un pouco culpa da administración, pero tamén é culpa da xente. As leis están aí e cumple as leis que lle dan a de cumplir. Non só é a administración, pero decir, hai determinadas leis que as queremos, que as cumplimos e que somos super estrictos pois, con elas, e que se alguén as cumple parecenos mal, e pois, hai outras leis que naida as cumple e que todos nos botamos a culpa pois, unhos aos outros. Pasa que cando hai unha lei, se tú non a cumples, ten que haber unha autoridade que se faga cumplir. Claro. Non debo de ser o que se fai cumplir a lei, o vecino. Era que me estías perxudicando a mí, que moitas veces parece que non é eso, que turremos entre vecinos. Ten que as autoridades deben de ser quenes poñan o orden. Sí, pero as autoridades tamén, pero a xente e son as persoas as primeiras as que se incumplen. Porque pasa que hai leis injustas, que nadie está en posesión da verdad absoluta. No sector forestal, empezar, como decía o comento, a hora de explicar o que significaba emprender aquí,
Pois a primeira dificultad, me parece que non atopas axuda por ningún lado. A primeira, máis grande, é que non hai formación. Para o meu traballo, non hai na escola. A ver, por eso mire para ti. Eu estuve en Ingeniería Técnica Industrial, pero, quero dicir, non hai formación específica. Entón, xa é unha parte. O segundo é que axudas por parte da Administración, para empezar, non hai. O PRO, listo, que tampouco é necesario unha gran axuda. Así como o mellor no teu sector xa hai que empezar con unhas pequenas terras adquiridas, tanto xa alquiladas como compradas, pois nisto, en principio, que hai que ter moitas ganas de traballar, e como digo, demanda de traballo hai. Entón, por exemplo, a día de hoxe, vemoslo calquera de nós, cantas empresas de servicios de desbroces, limpieza, plantación, que pa iso, pois mira, un equipo por 100 euros que posa a limpar no monte ou a plantar. Por tanto, a inversión inicial non é forte. É unha desventaxa, unha vez implantado, unha vez estás dentro, sí que podes acabar accedendo a subvencións e a axudas que te permiten acelerar a maquinaria e demás, o cal podes ir evolucionando no teu traballo. Despois, como contra que tú me podes preguntar, non me queria perder, falaba algo de iso ao principio tamén, é que hai un individualismo neste sector impresionante. Aquí moveuse de toda a vida por envexas, non sei ben por qué, pero... Sontes máis competencia que compañeros. Claro, entonces, cousa que eu, se alguén me conoce, abogo por todo o contrario. Por todo o contrario. Aquí, sabe o seguro él, no Ayuntamiento pretendeuse sacar unha normativa pola cal os camións non iban poder circular, con un peso superior a 20 toneladas. Non me acordo ben, era un peso ridículo, porque prácticamente vacío, pois xa pesaba iso, xa taraba iso un camión. Foi a única que fixo un escrito, quería presentar no Ayuntamiento, e falei con, non digo todos, pero logo todos os maderistas e todos os empresarios da zona do forestal, e fomos xuntos ao Ayuntamiento a reclamar iso, que non se, o sea, non se prexubicaba. Pero iso é necesario moitísimas máis veces. Iso é moi difícil de conseguir, o noso sector é moi difícil de conseguir. Entón, iso é un freo, moitas veces é un freo. Falábamos dos traballos como os, cantas veces, que sei, pois eu agora estou na barqueira, pois de mañá vou para a Loiva, chego a Loiva e estou cortando un monte que ao lado está cortando o primadrecho. Non nos podes poñer de acordo, oi, vale, eu tiño un prado ali tamén, corta a miña, corta a túa, facemos contas, minimizar costes, usamos andar desplazando maquinaria, xente, entón, iso era algo moi importante de conseguir. Tambén eres presidente da... Si, si, si. As asociacións, aí, tiñe equipo de... Sí, claro. Eso é, vamos. A ver, a nosa é moi pequeninha, entón, é difícil chegar a moitos sitios, pero logo por iso, completamente, e os poucos que nos manexamos funcionamos así. Oye, que vas cortar aí? Joder, aproveita a cortar a miña tamén, que... Sí, eu creo que é a maneira, pero é complicado, moi complicado. Que vos dice por aquí? Con respecto a como que as funcións con Grila, con respecto aos atrancos, pois claro, o aislamento no que estamos nesta zona, pois, claro, tamén as comunicacións por estrada son moi malas, pois fai que ese desplazamento para vender os nosos produtos pois sea ainda máis costoso. Se houver a población suficiente nesta zona, pois claro, no meu caso, pois podría vender os teus artículos aquí, en aquel artículo de luxo, que necesita ser a economía un pouco para acceder a eso, non é un artículo de primeira necesidade. E iso, máis que nada, que teño que decir con respecto a esta pregunta. Escoitamos a Paulino, a ver que nos dice a Administración. Dixo, claro, das xudas, eu
que yo aquí puedo falar un caso, lo que pasa es que no sé si vou monopolizar un pouquinho da xiquera non dar unhas ideas generales. Primeiro, falando dos atrancos, coincido, pois o atranco do aillamento é un deles. Aunque como decía aquí que hoxendía xa se pode vir de outra maneira, menos mal, porque as comunicacións que temos non son boas. Despois, o acceso á terra é un deles, a dificultad de acceso á terra. Entón, o feito de que estuvera ordenado, porque nadie trata de acceder á terra a oeste, sino de a mí se me ordena o territorio, o igual que está ordenado pois, as construccións. Eu acordo que non hai tantos anos que eu podía facer unha casa onde quixera, hoxe non pode, por tanto está ordenado xa iso, máis ou menos ordenado. Hai que ordenar tamén o territorio, oi, non se pode esta zona de cultivo a pradeira, pois é de cultivo a pradeira, esta zona de monte, pois é zona de monte. Tú, o que ten unha finca de cultivo, se xubila e non vai seguir, onde siguen a súa descendencia na actividade agraria, pois pode optar hasta fazer unha plantación frutal se quere, pois arrendala ou vendela, e se quere pois, outra cousa, pois se quere ter outras propiedades, por exemplo, de monte, que antes teña sembrado, pois, vai non ter igual, producido, pois comprar no outro lado. Isto que se fixera, o problema é que agora aquí vamos xa un pelín tarde, porque isto, eu entendo que isto, esta ordenación deuse facer pois hai 30 ou 40 anos, estaría todo perfectamente e non habría o despoblamento do rural que hai aquí nesta zona, porque eu sempre dixen que o sector forestal ao baixar ao terreno de cultivo expulsou o gandeiro. Entón, o gandeiro cada vez lle facía falta, o gandeiro ou o agricultor, cada vez lle facía falta máis terra, e non podía. Entón, oi, un pai si vivía con 10 vacas, se ven o fillo para quedarse, e non, e non temos máis terra, e a mí fame falta terra para 30 ou 40 vacas, voume, porque aquí non ato. Entón, isto era, creo que foi o que pasou nos países occidentales, non foi falta poñerse a facer unha concentración parcelaria do oeste, que pode ser facer regulando todo iso, non se fixe. Eu traballo para a administración, todas as reunións que tuve e todo iso, sempre levo 30 e tantos anos machacando contra iso, nunca me fixeron moito caso. Para esta zona empeza agora, pero xa está moi... E iso non é ir contra o sector forestal, porque estaría, temos, falei no antes, de que o sector forestal ordenado, ben ordenado, sería un complemento moi importante do sector que me digo. Que pasa que hai que ordenar. Bueno, despois temos tamén a orografía tampouco para as situacións, para os traballos tampouco axuda moito, nin no monte, nin na época. Nin nas estrategias gandeiras, a parcelación excesiva do monte e máis das terras, un minifundismo, bueno, falta de relevo xeracional, quizá que é o mellor como consecuencia, todo como a pescaría que se morda a cola, unhas cousas van enlazadas con outras, non? E depois eu, falando de axudas, bueno, aquí se queredes unhas pinceladas, si, sí, un poquillo. Vamos a ver, a Consellería de Medio Rural ten, eu quero diferenciar un pouco as axudas que hai para o que emprenda, para o que monte explotacións agrícolas ou ganaderas. Aquí vai, eu non traballo na cuestión do monte, vai o ganadero solo, ou o agrícola gandeiro, porque eu traballo na oficina agraria comarcal e non é unha oficina de monte, é por iso digo. Entonces hai unha serie de axudas para incorporación de xente nova á actividade agraria, para montar unha explotación, que pode ser unha explotación de nova creación, tipo como montou Quique, que non había unha explotación, e monta, pois arrenda un terreno e monta unha explotación. Sea en hortalizas, sea en flor, sea en leite, sea en carne. O que pasa é que en leite e carne vai fazer falta buscar unha cantidad de terreno moito máis grande. É máis complicado montar unha explotación de nova creación nunha explotación de extensiva. Entón, nesa normalmente faixe por outra vía, que é incorporar a actividade agraria nunha explotación xa existente, porque faixe xubilan ou porque, bueno, é outra maneira de entrar. Hai outras maneiras que é pois, incorporarse como socio de unha sociedade que xa está creada e incorporarse como socio como un agricultor. Non. Estou falando das axudas para rapaces novos que se queren meter, que son rapaces que teñen entre 18 a 40 anos, non?
incluso este ano meten alguna línea maiores, alguna modalidade maiores de incorporación, que sería un rapaz novo que esteña nesa edad e ten unha explotación de tamaño pequeno, porque hasta agora, pois, poñeme no exemplo do vacún, que o vacún, por poñer un exemplo, hai que chegar ao mínimo o compromiso de chegar a pasar de 30 vacas. Entonces, claro, un rapaz que non ten terreno, que tal, empeza con pouco, e a mellor traballa a tempo parcial noutra cousa, pois ten 10 ou 15 vacas, ahora mismo, se di, bueno, pois, quero dedicarme a iso, a ser agricultor profesional. Ahora teria ocasión, que antes, o ano pasado, non tiña. Incluso, que antes, bueno, tamén, ou traballaba, pois, a tempo parcial noutra cousa, e agora vais a dedicar a esa modalidade, que existe ahora. Bueno, as axudas de incorporación de xente nova á Xunta Agraria serían unha prima base de 20.000 euros a fondo perdido por instalarse. Ten que ter un compromiso de adquirir, se non ten capacitación profesional suficiente, como unha titulación ou formación profesional agraria, pois facer un curso de 250 horas, ten 3 anos para facelo. O compromiso de darse de alta na Seguridade Social Agraria, autónomo, en Facenda, todo iso, el compromiso de manter a explotación un mínimo de 5 anos, xa non pide moito, porque non é dar unhas cartas da administración para que o ano siguiente colla a xuda e peche, non, establece un mínimo eses anos. E despois, bien, iso sería un pouco na incorporación, pode haber, bueno, tería esa subvención de 20.000 euros a fondo perdido nas zonas de montaña como esta, ou zonas con limitacións naturais, tería 5.000 euros máis, o sea que aquí os xóvenes incorporan, recibiría de prima base 25.000 euros. Despois, hai os investimentos que necesite facer, porque esa son a fondo perdido sin necesidade de justificar. Antes había que justificar que o gastabas en algo. Ahora, se o vamos a hacer para a explotación, pero non tens que justificar. Esa prima base. Esa maiores, un 40% de subvención pos investimentos que vas deixar justificados, non? Pois, hasta un tope de 45.000 euros. E, aparte, podes pedir un plan de melloras normal que eu que iba a falar agora. O plan de melloras xa non é para a incorporación do xoven, é para un agricultor xa existente que debe teña a explotación dada de alta nos registros de explotacións agrarias de Galicia con un mínimo de un ano de antelación, xa teña o tamaño de explotación exixido que lle exixe xa un xoven chegarse. Poño o exemplo das vacas, que é unhas que abunda, pero, por exemplo, de Morte a Flor, que está desde aquí, serían 2.000, sendo invernadoiros, serían 2.000 metros cuadrados como mínimo, chegar a ese tamaño. Ou, se tens a invernadoiro ao aire libre, pois unha parte podes complementar distintas orientacións productivas. Un tamén pode ter invernadoiros e máis vacas, ou máis... diversificar, ou... Exactamente, probar. Diversificar. Bien, as axudas de esa explotación xa existente que ten ese tamaño, pois, para modernizarla, ampliarla, etc., ten axudas de... que parten de un 30% de subvención para todos os investimentos que fagan, aumentan un 5% máis hasta o 35% se é nunha zona de montaña ou con limitacións naturais, antes era o 10%, este ano baixaron a 5%, un 10% máis se a explotación que montas en ecolóxico, e despois, bueno, hai outros se faz investimentos que supoñan unha innovación tecnolóxica, hai 5 puntos máis, e depois se é tamén por fusión de explotacións outros 5, bueno, entre un 30 e un 50, o máximo sería sumando todos esos, pero sin pasar nunca do 50% de subvención. O sea, as axudas estarían entre un 30 e un 50% de subvención. Bien, tamén co compromiso dos 5 anos, ten que ser xa unha persona que sexa xa agricultor profesional. Bueno, non fai falta ser agricultor profesional, o que pasa é que todas estas axudas van con un criterio de priorización, van lle dando unha puntuación por distintas cousas que cumpre cada un, e ao final, a hora de aprobar, non se aproban todas, empezan a pagar por os que teñen máis puntuación, a aprobar as axudas, hasta que se acaban os cartos e corten aí.
Por exemplo, o ano pasado cortaron en 15 puntos. Os que tiñan de 15 puntos para arriba aprobamos todos. Os que tiñan 15 puntos para baixo quedaron na maior parte. De feito, este ano eu creo que a rebaixaron un pouquiño. As subvencións chegaban a ser máis altas, pero este ano eu creo que baixaron. Por tanto, por tanto, para intentar chegar a máis xente. Porque era na provincia de Coruña, creo que quedaron explotacións gandeiras un 43 ou 45% sin subvención de todas, e iso hai que dar moita xente, non? Entonces, quítale un pouco a todos este ano para supoño que intentar chegar a alguén máis. Bueno, está o que eso pues ten que facer. A todo iso nas axudas de incorporación, isto me pasou, falamos do me falaba aquí co primeiro de facer un plan empresarial, pois pues, alguén que se incorpora dicía dar roito a 40 anos, incluso cos 40 anos cumplidos, e ten que facer un plan empresarial que ten que facer un técnico que marque a evolución desa explotación nos 5 anos eso que vai a ter de compromiso, non? Bueno, nos plans de mellora, volvo aos plans de mellora para as explotacións xa existentes, terían ese tanto por dentro de subvención, e entran nos gastos de investimento, pois, na maior parte dos investimentos que fai normalmente un agricultor. Sean vacún de carne, sean leite, sean horta, pois, en vacún pois, sería pois, as construccións agrícolas, as gandeiras, peches de fincas, rotulación de monte para transformar en pradeira, compra de maquinaria, etc. etc. Non? En explotacións de horta e de flor, pois, se son de invernadeiro, montaxe dos invernadeiros e outros investimentos que poida fazer. Ou outro tipo de explotacións, tamén as hai apícolas, que tamén desde subvención. Bien, despois, desde hai un par de anos, entraron a funcionar o ano pasado, unhas axudas, porque claro, estou falando de incorporación de xente nova, que non ten actividade, se mete na actividade agraria. A outra pata, as axudas para as explotacións existentes. E aí, como as explotacións existentes teñen que ter un tamaño mínimo, xa, aí quedaba un grupo de xente, sobre todo na franxa costeira de Galicia, que teñen o mellor pouca terra ou pouca dimensión ou a tempo parcial con outra cousa, e sacaron tamén unhas axudas que son de pequenas explotacións, que sería, por falar, que eu sempre dirixo para poñer un exemplo en vacún, o que estuvera entre 14 e 30 vacas, o outro ten que pasar de 30, en carne, pois teria dereito a unha axuda de pequena explotación, que sería de uns 15.000 euros unha vez na vida a que manteñas a explotación que a intentes facer un pouco viable do que é, pero bueno, podela manter igual, que cumpla o requisito, porque trátase de que esa explotación se manteña aí, porque cumple unha función, o que falábamos antes de que o agricultor si se fixa a población, trátase de fixar un pouco a población aí tamén, e que non as abandonen porque cumplen a misión de cuidar tamén do medio ambiente, evitar incendios, etc. O que falamos antes. Bueno, esas tres partes serían das axudas para creación ou modernización de explotacións, non? Depois hai outras axudas que, claro, xa son aquí, non hai sector gandeiro, nin hai as axudas da PAC, que chamamos da Política Agraria Común, vou dicir catro cousas, porque non son cada comunidade autónoma dirixas no, para, digamos, para o tipo de explotacións que máis abundan. Entonces estas son para explotacións de vacún, máis ben de vacún, de leite ou de carne, que son as axudas da PAC. Pois aí, por nombradas, serían as axudas de pago básico que teñen uns dereitos adquiridos e cobran unha cantidad de euros por hectárea, que varía dependendo de cada explotación. E depois hai un pago verde que é un pouco tamén complementaria dese pago básico. Cada persona ten seus dereitos adquiridos, Pero cada dereito justifícase cunha hectárea de terreno, non? Entonces, incluso hai xente que non ten dereitos porque empezou de novo, porque iso ten dereitos o que ven de atrás. A política agraria común establecese por períodos de 5 anos. Pois houve o período 2000-2006, 2006-2013, que se prorrogou hasta 2015, agora estamos no período 2015, teóricamente 2019 acabaría, empezaría outro no 2020. Entonces, aquí, cada vez que hai un cambio, hai unha reasignación deses dereitos.
dependendo do que viñas cobrando antes, porque así nanches de novo, danche tanto a cobrar todos os anos por hectárea. Iso xa non é para facer ningún tipo de investimento. Iso é por manter a explotación. A faina Unión Europea entendo tamén como un complemento ás explotacións, é como así, digamos, estas explotacións que cumplen esa función de fixar poboación, de limpar, cuidar o medio ambiente e tal, vende, e outra parte que lle veña destas axudas como complemento disso. Ato iso tamén porque os precios, estando, os precios están como hai 20 anos, e tamén para compensar un pouco eso. Bueno, dicía de pago básico, de pago verde, hai unhas axudas de primas asociadas, que é porque ten vacas de carne, que son de as vacas nutrices, para vacas de leite, para venta de para xatos que se venden, que se sacrifican. Hai axudas depois tamén que se chaman de agroambientales, que se, o que compromete como mínimo 10 hectáreas a fazer de unha agricultura ou ganadería respetuosa con o medio ambiente e o benestar animal. Entonces son para 5 anos, un compromiso de 5 anos, de manter a explotación tamén 5 anos, e cóbranse durante 5 anos, non? E axudas tamén, da indemnización, a indemnización compensatoria da montaña, porque vive en zonas de montaña. Bueno, hai xente que pode pedir todas as delas, entonces, ao final, suma unha cantidad que é un complemento, digamos, do que das súas fritas, non? Trato de facer un resumido así a bien por hora, se me queres preguntar algo, porque isto dá pa falar en varias charlas. Pero bueno, non se trata de darvos a paliza hoxe con isto, só. Bueno, si, entonces, sobre eso das axudas aí rematamos de momento, non? Sí. Bueno, a seguinte pregunta, pues, eso, que vai tamén vai seguindo o fío, e a seguinte pregunta sería, todos nos podemos facer un pouco se pensásemos en traballar en este sector, sería, é posible hoxe en día vivir do sector primario? E cando preguntamos vivir do sector primario, entendemos que vai por dous camiños. Vivir, por un lado, económicamente, e por outro lado, con calidad de vida. É importante o canto para vivir, pero tamén é importante non traballar 7 días á semana de sol a sol, que é o que falábamos antes. Entón, non sei as vosas experiencias, se vos dan canto no banco e tempo para o ocio. Bueno, é complicado, pero bueno, hai que dar un poquinho, a ver, todo depende de o que queiras vender, como queiras vender, o que te queiras dedicar, ¿no? Entonces, pues hai que dar un poquinho ca tecla de todo iso, de que o que vendas que che dea suficiente, o sea, económicamente, e que tamén che proporcione unha certa calidad de vida, o sea, calidad de vida a nivel de tempo libre, porque o sector pues, agrícola pode te absorber completamente todo o día, de as horas de sol traballando na terra directamente, e despois hai moito traballo de planificar, de marketing, de vender, entonces, bueno, eu pola miña experiencia, sí, eu penso que é posible, pero bueno, según a miña experiencia no sector pois, agrícola, hai casi como dúas socios que tens que dedicar pois, a unha ou a outra, e que no medio desas dúas non encontro moita, digamos que moito punto intermedio, ou é, no, se hai posibilidad no sector vender, digamos que no sector xusto local, adicarte moito, pois intentar abastecer pois, o que é pois, a túa comarca ou o teu concello de, neste caso meu, de hortalizas, entonces con un pouco de todo, entonces aí o que tens a ventaxa é que como tú vendes directamente, pois quédache completamente todo a marxe, e o desplazamento é moi moi pequeno, entonces aí é onde sacas. E despois a outra opción que tamén penso que pode ser rendible hoxe en día é dedicarse a determinadas producións de calidad para determinados, o sea, ou para exportar
ou para cidades ou para determinados sectores moi puntuais. E aí, pois, aí en Galicia adiante, pois, hai determinadas experiencias de xente que está facendo, bueno, as cousas ben e que nese sentido aí hai mercado. Tanto unha como a outra implica digamos que opcións empresariais moi diferentes, pero moi especializadas. Podemos, bueno, pues, seguir falando disso. Eu, digamos, que o sitúo así. No, eu decantei-me pola vendo casi exclusivamente, o 90% casi dos meus ingresos e tal é nun radio de 10-15 km de onde teña finca. O sea, é local, o sea, máis non pode ser. É así. Bueno, así, un pouco para que tenhamos unha referencia, aparte deses ingresos, o teu caso, por exemplo, é que eres unha persona que estás ti solo, traballas disso e vives disso. Sí. Os teus ingresos danche para vivir é, digamos, durante unha semana, na media, cantas horas traballas á semana? 8, 10, 11, 6 días á semana, 5, 7... A ver, iso tamén hai que... Na media, non? Porque sempre as cousas son... Claro, é que non vai así. É como no... non pode sacar medias. Hai que tamén... Hai que botar as contas, hai que ver o que... onde se vende, cando se vende e como se vende. Actualmente, tal como están ahora aquí as cousas, pois neste concello casi os 3 meses do brau tens que sacar casi para todo o ano. O resto do ano aguantar como poidas, e durante eses 3 meses de brau, se o día ten 24 horas, 5 para dormir ou sair, e o resto traballar, e se tuvera 28, había que aguantar como se poida. É a verdad que o resto do ano, bueno, durante o inverno ou tal, a verdad que a carga de traballo a día de hoxe para min é relativamente pouca. Pero bueno, tens que estar, o sea, non quer decir que te podes ir ou de todo, non? Pero bueno, non tens que botar unha jornada de 8 horas, ni como é. No grau 8, 10, 12, 16, o que aguanto por. Sois máis orquestas, mañades no grau seguido. Eu estou pedindo así, pero hai outros socios completamente, quero dicir, por exemplo, a xente que fai pois horta no entorno urbano de Santiago ou tal, a súa época forte é máis o inverno, quero dicir, iso, é o que decía antes, hai que botar as contas ao principio, decir que vou vender, a quen vou vender e cando vou vender, e a partir de aí tú... É o que se chama o estudio de mercado. Claro, tú te podes... claro, iso é... entonces, digamos, claro, pues, ao final eu nunca o fixo, pero ao mellor se pasa media en todo ano, pois pues, sí, pues, ao mellor salenche esas 8 horas. O único que ten, pero iso tamén é como a calquer outro negocio, que xa non é só as horas que botes ali, estás sempre, ou polo menos non das desconectado, sempre tes, porque sempre hai algo que mirar, sempre hai algo que facer, sempre hai un correo que mandar, sempre hai algo que comprar, hai que... Iso é o malo, por exemplo, do que falaba, que aquí non hai un sector agrícola, digamos que un pouco desenvolto, entonces tú tes que andar buscando continuamente todas as cousas. Eu, por exemplo, a maioría das... O sea, eu, pois, casi todas as sementes que estou utilizando veñen dunha granxa biodinámica de Austria, de outra de Suiza, de outra de Irlanda. As ferramentas que utilizo, que varía moito de ir comprar, o sea, con todos os meus respetos, aí a tenda da Grosso, a ferramenta que teñen aí, ou comprala, pois eu teño ferramentas de Cataluña, de Suiza, de Alemania, pois, iso todo son cousas que te axudan a mellorar, pero que tamén hai que botar o tempo de... Non é traballo físico, pero a parte do traballo de horta, despois queda che ese de papeleo, claro, de buscar, sí, de arreglarte ti as túas cousas... Claro, e iso sempre hai que estar aí... Sombras que suman a parte do... Claro. Bueno, sí, agora o sector forestal,
tócache. Sí, pues, a ver, yo diría que a día de hoy es posible vivir de este sector, en esta comarca en concreto, una comarca que, como decía, es inminentemente forestal, tenemos unas tierras muy productivas, el mercado, así como la situación, pues es algo que hay que estudiar muy bien al principio, tener muy en cuenta. Aquí es algo que ya está muy estudiado. O sea, el mercado, sabemos que ahí adiante en Navia hay una fábrica que demanda mucha madera diariamente, eso trátase de surtir. De una manera u otra, trátase de surtir. Sale alguna a través de los puertos, que en ese sentido yo creo que debería salir mucha más, hay que abrir esa exportación. Traería clientes seguramente muy importantes también, que ayudarían a crecer los sectores, a mejorar los sectores, en una palabra. Pero eres capaz, o sea, si eres capaz de enrolarte en ese sistema, puedes vivir en ese sistema. Quizás, como creo que pasa en todos los sectores también, ya incluso aparte de los primarios, está todo muy aprovechado, muy optimizado. Los márgenes son curtos, ¿no? No queda mucho para donde avanzar, pero quiero decir, después el motor. Hay negocios mejores y hay negocios. Quiero decir, un día haces un buen negocio, otro día mejor por intervenciones de tiempo, algo que contabas hacer muy fácil, fíjate muy complicado. Entonces contabas por eso obtener un beneficio que al final debe ser reducido o desaparecer. Pero como digo, con ganas. A día de hoy hay mucha demanda de servicios, como decimos, los montes, normalmente el propietario medio de monte tiene una edad bastante elevada, por lo tanto, en la mayoría de los casos no se puede hacer cargo pues, de la limpieza de los montes, y tal, por lo cual es un caldo de cultivo. Hay mucha gente, y cantos no conocemos seguro por la nuestra... vecinos e demás que se dedican a día de hoxe pues, a limpar unhas terreos, unhas hortas, moitas cosas. Entonces, quero dicir, nese sentido hai posibilidades de trabajar. Despois, temos os atrancos que xa todos conocemos. Vivimos a control da climatología, a debitación elevada. Como ben decía él, pues, no noso sector pasa algo parecido, quizás o inverno a carga de traballo non é muy grande, pero bueno, eso crea otros quebraderos de cabeza, pues que intentan buscar los mejores sitios, descargar capeando, pues hoy si corto aquí mañana tiene que haber un chivo por otro lado. Entonces, quiero decir, eso también se crea un estrés. El tener que pues, estar pensando continuamente en lo que es mejor. Pero bueno. No que el sector forestal, de esto que estamos hablando, o porcentaje que vai do eucalipto é moi alto, non falo. Hai outro... hai vida máis alo do eucalipto, no madeira, por aquí, a ver, que pode ser rendible, que sea interesante... Como se dixen, o mercado está moi estudiado. Temos unha fábrica que demanda máisísima madeira e demanda unha en concreto. Es decir, o Piñeiro pues, empezou nos seus inicios a fábrica de Encenaria, que é a que falamos, empezou consumindo piñeiro, consumindo eucalipto, xa que había daquela, porque a ver, tamén falamos de eucalipto, pero eucalipto aquí, plantacións, o que se conoce como plantacións, hai máis de 70 anos, xa cultivou un eucalipto. Pero entón, é iso, está moi focalizado porque hai esa demanda. Non estamos en contra do eucalipto, eh? Eu explico xa razóns de por que a día de hoxe temos tanto e vemos tanto. E hai movimento, sobre todo, ainda hai sitio e hai zonas nas que cabe de todo, e hai de todo, pero o único que se move é isto porque hai unha gran demanda. Estamos falando de que a día de hoxe esa fábrica solo con entre 5.000 e 6.000 toneladas de eucalipto ao día. Por lo tanto, é moi importante. Entón, existiría, e sería bom, existir outro tipo de mercado, pero eu creo que aí xa ten a administración algo moi importante que decir. Entre outras, ten moito terreo, a administración, véxase a Serra da Capelada, véxase todo iso que podría dar lugar a crear
outro tipo de industria. Monte Baldío, que non está dando ninguna rentabilidade. Pero me refiero a que se tú empezas a facer algo, por exemplo, a seta, se a Collanas, pues empecemos a plantar piñeiro de verdad, a cuidarlo, microrrizado, para que nazcan setas dali. Empezamos a crear un mercado alrededor de todo iso, pues que enche di que maña, aparte de que está indudable, desaparece esa fábrica, ou vai seguir consumindo moita madeira, pero teníamos outras posibilidades. Castaña, todo. Sí, pero hai... así como, por exemplo, no sector agrícola, pues ele estudiou o mercado, pero que comer temos que comer todos os días. Temos que comer, así como a flor xa non é, pero comer hai que comer todos os días. Nisto, temos que buscar xente que coma. Entendes? Quero dicir, o sea, hai que buscar un mercado e dicir, pois, si somos unha potencia forestal, vale, pois, entonces dedicarnos tamén a setas, a castaña, a criar jabalís, porco celta, nestes montes que podría ser outra fórmula, pero todo iso necesitamos a alguén que eu creo que o máis importante sería a administración, como digo, poseedora de terreos, pero aparte, que a día de hoxe existen moitas franjas que falabas antes, que xa non se planta, que non se permite, e que se vigila que non se plante, que podrían ser aproveitadas. Estou falando de beiras dos ríos con outro tipo de cultivo, evidentemente. Pois estou falando de franjas que a día de hoxe se teñen que deixar en ríos de máis de 2 metros de ancho, que aquí en Galicia sabemos que son moitos, sobre todo de inverno, 15 metros. A 15 metros, eu, como falaba ao principio, a día de hoxe, vender madeira tens que certificar. Certificada, pois, implica, aparte deses papeleos, pois, cumplir unha serie de normas. Porque, en teoría, a certificación ten que ser algo sostible, tanto económica como ecológica e socialmente. Entón, a min, se eu certifico un monte ao pé, a rida dun río de máis de 2 metros de ancho, exígeme que a 15 metros non planto. E como plante, vai ir alguén por ali desa empresa certificadora e vai dicir, usted plantou, como non retire, sale fora do grupo de certificación e vostede non pode vender a través de nosa nunca máis. Entón, cúmplese, quero dicir con iso. Pois esas franjas serían as que temos que aproveitar, a mellor a través de subvencións tamén, unha axuda ao principio, a plantar castiñeiro, a plantar outro tipo de cultivo, que tamén sería moi viable. Incluso, pois, habría turismo, porque todos sabemos que pois, un monocultivo non é tan bonito como ver unha biodiversidade nun espacio, xa non falo dun monte concreto, sino unha serra ou unha chaída. E xa non só por lo bonito, non, sino por toda a riqueza que pode dar os beneficios. Pero como digo, é importante que alguien dê un primeiro paso e cree algo ao redor de todo iso. Eu acordo-me na capelada que todo iso vai a menos cantar subastas de setas e todo. Sí. Tiñan incluso unha infraestructura, pero que iso había unha nave. Había unha industria. Cosa que non... Vaya logo, quero dicir, non era tan potente como chegou a ser. Entonces, hai unha máis, pero eu que sempre a falta de regulación, o sea, esta lei da serra. Sí, sí, a lei do máis fuerte, non se regulou. O mismo que eu falaba antes da ordenación dos cultivos, pero dos cultivos de monte, terreno de cultivo, pero hai que facer tendo tamén ordenación do monte. Claro, a ordenación do monte para diversificar as especies, a ordenación do monte que tiña que haber unha espaza. Hai para todo, o mismo que, vamos a ver, mirando o que falabas ahora do turismo, unha persona que ven, estamos unha zona maravillosa para o turismo rural, o que pasa é que moita xente dice, no, que ven de Madrid con tal de ver verde, no, humano ve verde, todo o resto é o mismo tipo de verde, e non ve un prado con unha vaca, e non ve tal, o ano siguiente non ve. Entón, hai que ter, había que ordenarlo, que haberlo cultivo realmente, e ordenar, porque aquí, eu creo que podemos ser unha potencia, porque temos que vivir do rural, nesta zona, hoxe por hoxe, algo que aparecen outros años, temos que vivir do rural. Entón, o rural significa as explotacións, significa o turismo rural, significa o turismo paisajístico, porque a ría, as tarrías, pero non só unha especie forestal. Aí é nese sentido que digo así. A ver, non é casualidade que iso sea así. A
casualidade é que hai unha industria que a demanda. Faigamos outra industria, xa non digo nin a metade, nin a centava parte do que é a outra, pero se creas algo, unha industria que poida consumir algo, pois entonces habrá xeitos. Aceptamos o eucalipto, tiñamos unha economía atrasada. É dicir, na Terra Chá non queren eucalipto, nas zonas do Ribeiro non queren eucalipto, sí, sí, sí. Porque xa teñen un claro outro tipo de economía. E aquí, como estaba atrasada, pois pues aceptamos eso. Sí, sí, sí. E agora temos que roelo. É factible se mañá ente de ya non quero máis eucalipto, acabouse hasta aquí. É factible que en un futuro non moi lo isto. Aquí se pode cultivar de todo, te lo podrá dicir cualquiera de los que estamos aquí. Sí, sí, sí. O sea, cultívase de todo. O que pasa é que ten que haber unha demanda. Eu, a ver, sendo máis concreto, eu teño un terreo a monte, estou falando del monte, cultivo, e cando toca plantar, digo, que planto? E eu, bueno, vou, pois, agora, por ser distinto, vou plantar castiñeiro, vou plantar castiñeiro de leña, sí, vou ser castiñeiros nos plantas aquí. Plántalos, pois teus netos, pois teus netos. Aí xo vou, aí xo vou. Entón, ti ao final, cando te des conta, dixo, coño, pero o que fixe? Tenho que esperar 50 anos a que isto me produza. Vale, se fora castaña, dixo, aos 5 anos está producindo. Pero, teria que ser capaz de cerrar a finca entera, porque senón vai vir o jabalí, que é moi lícito, pero vai vir o jabalí, vai comer toda a castaña, pero, encima, non sería rentable a día de hoxe. Entón, por que se planta o jabalí? Porque é o único que nos permite sacar un rendimento dese monte. Que, se non sacáramos, que pasa? Que se abandona. E o abandono, sí que aseguro que trae moitos problemas detrás dese abandono. Porque, se non sacas unha productividade desa terra, non vas poder cuidarla, porque hai que pistearla, ao mellor, porque hai que limpar o terreo, porque hai que cuidar os árboles que están crecendo, entón, todo eso, se ao final non tens un beneficio, sabemos que non o facemos. Quer dizer, a día de hoxe é necesario, entón, por eso falo do paso que habría que dar, porque eu non estou, evidentemente, en parte vivo disso, non estou en contra desa industria, pero debería haber outras industrias que consumiran outros produtos, entón, sería a maneira, porque aquí, vamos, a terra é fértil para dar calquer cousa. Entón, creemos algo, intentemos encaminhar algo a que haya outro tipo de industria, mercado, o que queira chamar, e verás como aparecen outros cultivos. Que, entre outras, a castaña está parecendo que pode ser unha opción, pero, como digo, ainda ten moitos atrancos porque necesitas cerrar a finca, moi ben cerrada, con malla ganadera, porque senón vai che vir o jabalí, vai che destrozar o cultivo. Entón, quero dicir, ainda hai que avanzar para que todo iso explote e demais. Óscar, unha preguntinha. Sí. Bueno, todos sabemos o que pasou despois do Bravo, ¿no? Por tema dos incendios. Sí. E, bueno, un pouco por esa presión mediática de todo o que pasou pola zona sur e tal, bueno, oín declaracións onde, políticas onde se instaba a que a repercusión dos custes de extinción irían naqueles montes que houbera especies pirófitas para o propietario. Entonces, non sei se isto final chegou a articularse... No, gracias a Dios, non chegou. En primeiro, porque hai iso de especies pirófitas é algo que está a día de hoxe moi de moda, incluso de fallir... Cando falamos de pirófitas, por si hao... Propensas a arder, logo. Eso, hai ingenieros forestales que podrán catalogar, igual que é difícil de demostrar. O sea, que unha é máis prolífera a prender que outra. En principio, un árbol verde non é propenso a arder de por si solo. Sabemos que esta vagua de incendios, xa que te fixaxe, non foi casualidade, porque estaría moi ben, dicimos, olle, que deu un brao moi seco, e un rayo de sol, cristales, o que fora, prendeu. Non, hai xente que temos esa mala conciencia de que aproveitamos o peor día do ano e vamos e prendemos lume, porque senón non ardería, hai que dicir eso. E despois, que tamén analizando o que ardeu, ti falabas a zona sur de Galicia, é a menos poblada de eucalipto. Sí. Non é casualidade que esta zona norte, podo dicir igual que a mí, cantos anos leva sin ver un gran incendio. E cando houve, cantos se tardaban a tallar. Porque hai xente preocupada polo que ten. O sea, ti vas a día de hoxe polos montes de aquí, máis ou menos, non digo que estén limpos, podrían estar moito mellor do que están,
pero hai ningún vexen cuidados, joder, o sea, vemos que a xente ainda se preocupa do que ten. Cando no sur, que hai moito terreno productivo, o Ourense ardeu moito matorral baixo, que non era, non hai nada, nadie se preocupa por iso. Entón ven un loco, colle, aproveita o día de máis calor do ano, máis seco, pum, lume. Alo vai, entón si te leva a casa, te leva todo o que hai ao redor. Pero é moi difícil dicir esa especie pirófita, non a plantemos ou é a culpable dos incendios. No, pero bueno, non sei se dixe intentar, pero a raíz de iso, creo que o que quedou no plan forestal que está a punto de sacarse é que aquí o que pasa, a Xunta víase con un problema cando, por exemplo, ti si tes un terreo que non está limpo, pode vir un vecino ou incluso a Xunta por si mesma a dicir, xollo, este terreno que limpar. Si non limpas, eles fan o traballo e cargan chunga factura, Bien, cando o terreo desconocido, ti vas ao catastro, cantas fincas hai que están como desconocidas, élle moi complicado. Entonces, pretende unha fórmula na que el poida intervir nesa finca, aínda que non teña dono. É facer o traballo, e unha vez feito o traballo, si aparece un heredeiro, un calquera que reclame esa finca, se lle cargue os gastos que ocasionara. Pero eso que quero dicir, non tampouco, oye, usted ardeu ali, é culpable de que usted non tiña limpo ou tiña o cadito plantado, vai ter que pagar. No. Pois o caso é que me dixeras que sí, adotaría o que dixo antes de sí saber, ¿no? Me parece que o tema das leis injustas, porque eu consideraría que, o que dicías ti antes, ¿no? O que ten que facer a política é incentivar outro tipo de cultivo, ¿no? Claro. Non cargar o propietario, claro. Pois o que ven sendo política anterior. Que, que en parte fuche culpable disso, permitiche a través de permisos, porque eu saco permiso e me di, no, usted non pode plantar isto, usted non pode cortar, si me das permiso, eu paso, pois tamén é disso, partícipe disso, está ben. Quixéramos, bueno, antes de que nos poñamos así un pouco máis en aberto a repartir o debate, acabar un poquinho coas preguntas que tiñamos, bueno, faltaba a nosa opinión de Isabela, mas a de Paulino, sobre a pregunta que estábamos tratando, non? Si é posible vivir, hoxendía, nesta zona do sector primario. Pois, con respecto á produción de flor cortada, pois, eu non podo, evidentemente, competir con Chipiona, cos plantos de Chipiona ou de Colombia, pero, pois, si, bueno, tampouco podo crear moitos postos de traballo, con soldos dignos, porque, claro, ali os traballos paganse moi mal, pero si, producir dunha forma, pois, autónoma, e por suposto, pois, terminar o ciclo, é dicir, producir as flores e vendelas. Eu levo, pois, 30 anos vivindo das flores. E, bueno, a miña ilusión sería que houbera máis invernaderos na zona, porque, si ben é un cultivo difícil, porque ten as súas plagas, ten os seus inconvenientes, pois é un cultivo de inverno que será bastante ben na zona esta. Entón, sería a miña ilusión que houbera moitos invernaderos. Bueno, un pouco aí non son os invernaderos, as explotacións de todo o tipo, que era o que a finalidade é un pouco desta charla, non? O que quixéramos todos, que tanto os invernaderos no monte, na agricultura, en todos os sectores que iso que a xente quedase, que fose traballando, que fose coa colaboración das administracións, entre nós, todos, pues, que a xente se quedase aquí. Non sei se Paulino sobre esta bueno, pregunta... Dixo xa unha millóneles, pero eu entendo que se pode vivir, e de feito, hoxendía, o que pasa que hai que, bueno, pues, ter solucionado un pouco a cuestión da venta ou os canais de venta e ter unha dimensión suficiente, por iso as axudas que falaba antes van destinadas a que se chegue a unha dimensión mínima, a un tamaño mínimo de exportación, ou con unha explotación pequena combinada a tempo parcial con outro traballo que iso suele ser facer solo ocurrir máis na costa, estamos na zona xa costeira, no interior de Galicia hai máis o agricultor profesional a tempo total, non? Porque non hai outras alternativas aquí, como además tamén está pensado iso. E hoxe en día o agricultor que se dedica a agricultura non é o agricultor de 40, 50 anos, eu creo que vive con eses atrancos, eses problemas, esa dedicación, eso de non acabar as 8 da tarde ou as 6 ou as 3 ou a hora que sea
É dicir, se eu me acordo hasta mañá, non. É un empresario, por tanto, ten que seguir pensando. É un empresario. E nada máis. Ben, bueno, pues quedamos unha última pregunta. De tempo, como andamos de tempo? É un e cuarto. É un e cuarto sobre... unha e media, dúas menos cuarto por aí, miraríamos a ver se vamos cerrando a cousa. Entón, unha última pregunta así para rematar. E si despois pola tarde un debate aberto, bueno, antes de irnos explicamos un pouquinho que consistiría o debate de pola tarde. Pero bueno, vamos a ver se rematamos entón con estas preguntas. E a última, pois sería así para cerrar un pouco de pola mañá. Como se pode dar un pulo, un empuxón a este sector para que volva a ser fonte de empleo e de población, como sempre foi? Que podemos facer para que isto xurra outra vez con forza e dé a toda esa xuventude unha posibilidade de quedarse aquí, de traballar, de ter calidade de vida sin ter quedos? Bueno, pues, o sea, no que respeta a mí, unha parte importante é que se instale máis xente, pero bueno, iso claro, xa son, depende de ocios persoais de cada un, que é moi difícil. Entonces eu, pois, o único que podo dar, pois, un pulo externo, sin que dependa exactamente do que sea, pois, a administración. En este caso, a administración sí que, no sector noso agrícola, sí que debería de facilitar un pouco máis, o sea, deixarnos traballar, básicamente, deixarnos traballar, non poñarnos tantas trabas continuamente, se queremos facer un mercado nun sitio, facelo, non, é que non se deixan facer nada, o sea, todos son trabas para, eu non sei, bueno, a que vayan tantas trabas, pero todos son permisos, todos son cousas, cando tú realmente, o que vas facer é dar un pulo, porque eu penso que o sector agrícola e forestal e gandeiro non só traballa para si mesmo, o sea, hai moitos outros sectores que dependen del, principalmente, pois, o turístico, que casi todas as administracións hoxendía o que máis forza fan e apostan é polo turismo, e o turismo por si solo non fai nada se non hai un medio que acompañe detrás. O sea, aquí a xente, os edificios nos ven ver. Porque non hai nada. Que veñen comer. Vas a Santiago ver a catedral, vas a logo ver a muralla, vas a tal. Pero aquí a esta zona, como non veñes ver un pouco o paisaxe que hai, é un rural sin casi xente vivindo nel, é vivindo del, porque non hai nada que ver. Entón, deberíanos axudar, e despois tamén, pois, os consumidores, e bueno, pois, todo o que é, pois, a restauración e tal, porque a restauración é cousa que tamén ten que entender que comprando produtos de aquí que se diferencia un pouco, porque para ir comer, por exemplo, no caso, un tomate ou unha xudía que podes comprar exactamente igual, pois, nunha tenda de Madrid, pouco interés ten moita xente en vir aquí. O sea, o que quere vir é comer, pois, esa xudía, esa pataca que ven aquí, é que se acorda dela, e cando vai para Madrid, pois, que se acorda desa pataca, que se acorda do que comeu ali, é o mellor volve. Porque se vai comer a mesma pataca aquí, que en Cataluña, que no País Vasco, pois, vai onde se... Onde irá un lado de outro. E despois tamén teñen que entender que se hai ese turismo é porque nosotros estamos facendo unha ocupación do territorio moi importante, e que tamén teñen que ser un pouco solidarios. Sí, con respecto, pois, aos consumidores, igual. Hoxendía, a nosa competencia miña, pois, é o, basicamente, pois, o agricultor que está, pois, en Huelva, ou en Marrocos, sí, ou máis ou menos, ou en China ou tal. E se queren que haxa, pois, aquí vida, e que haxa aquí comercios e tal, o paisano que está, pois, en China ou que está, pois, en Marrocos, non lle vai vir comprar o folio a librería, non vai ir ao bar tomar a caña. É dicir, eu penso que todos temos que ser un pouco solidarios, o sea, unha mesma postura, pois, egoísta, pero nós tamén facemos todo ese traballo de abastecer a zona de, bueno, eu intento, de bo produto, e fresco,
é saludable, é facer unha ocupación do territorio boa para que non quede no abandono, porque é o que decía Óscar, o abandono leva cousas moi malas que ni nos imaginamos, bueno, que se está vendo en determinada zona. Pois claro, pois ven os incendios, se morre xente, todos botamos a má orella, claro. Entón ten que ser un pulo un pouco entre todos, ser consciente de que o sea, ter esa conciencia de que o sector forestal e rural, e ganadero, e agrícola é a base de todo, e a partir de aí todo pode, como sociedade, podemos manter unha zona. Fátenos un pouco ese orgullo do noso, ao mellor, non? De decir, joder, temos todo isto aquí, pero preferimos comprar a marca blanca do supermercado de nos por aforrar no. Na leite, que un produto de horta, na carne... Non, eu penso que o que máis que orgullo é conciencia, é a responsabilidade de ser responsables de todo o que facemos. Claro, eu penso que é un... Sí, un pedido de todos, claro. Non só vosotros. O sea, máis que ser pues, orgullosos, hai xente que sí, hai xente que lle gusta comer daqui ou tal, pero bueno, eso non... Eu penso que é ser un pouco consciente. Pois, o mercado de traballo xa non fixo, como fixo Quique, non pode estar máis de acordo. É mitad do que dixo, ou casi todo o que dixo, pode se trasladar ao sector forestal igual. Pero eu aquí tiña algo apuntado tamén para esta pregunta. Me parece importante, porque creo que é algo que nunca pasou neste sector, no forestal, en concreto. É que debía, tanto por parte da administración como ben diel, neste caso, cliente, xente, vecinos, nunha palabra, debíamos dignificar un pouquinho máis, porque está moi denostado, ou creo que estaba máis denostado do que está, porque antes o que iba para o monte era o que non valía para outra cousa, formación non facía falta, entonces, claro, todo eso crea un rol, crea unha cultura ao redor dese sector que non significa nada. Entonces, eu, vamos, eu orgulloso, estou moi orgulloso do traballo que faigo, e gusta, né? Me parece saludable, porque tamén hai que dicir o que non dixen antes, un dos pros, que eu respiro todos os días fora da casa, eu un aire bastante puro, ou por menos disfruto do paisaxe, eu gustame sacar fotos, vou a algún sitio, un día de néboa, sacas unhas fotos bonitas, unha cartilada, o que sea. Pero, en fin, a mí eu disfruto iso. Pero, entonces, habría que dignificarlo por ese lado, quer dizer, non falemos do día de inverno que chega cheo de barro, mollado, feito un cristo, por outro de grau, onde de Himalaya, que agora está a punto de salir estes primeiros soles, se te pillan ali, no monte estás como Dios. Así, así, claro. A mí, eu non cambio por ninguna oficina que hai aquí ao redor. Non cambio por ninguna oficina. Non hai ese estrés de cidade. Porque, además, claro, eu viví en Vigo, viví en Santiago, Santiago gustou malo máis, pero Vigo, pois, decir que volé, tal vez rodeando, e xo eu, Dios, non quero acabar aquí os meus días, nin de coño. Pero, non me dixo, que fai o que está nunha gran cidade, Madrid, por exemplo, cando ten uns días libres? E la facer o que está facendo o título? Todos os días, sí. Pois, iso é que a ver... Cando se trasladan aquí, teñen que tamén saber vivir con as limitacións que é aquí. Exactamente. Porque é moi bonito, vir no verano, claro, pero despois no inverno, non. Pero bueno, teñen que saber apreciar iso e adaptarse tamén. Eso sería importante, creo. Para que incluso unha máis xente disposta a traballar nisto e a involucrarse no rural e desempeñar a súa labor tanto na agricultura como no forestal, sería dignificar estes traballos, non poñer a mão no ceo e dicir que duro é, que difícil, que tal. É facelo, aquí había moita falta de profesionalización do... Facía cada un que... Sí, ese é outro tema que sería, creo que, cousa da administración 100%, é que hai que ter formación ao redor de todo este tipo de traballos. Necesitaríamos un ciclo formativo, incluso un obradoiro de traballo, algo no que involucraran máis a este tipo de sectores. Estás metendo en política.
Eso é unha cuestión que os políticos teñen que facer. Seguindo o seu fío, se me permitides, vou vos dar un pequeno mínimo. Reforzar as economías locales e enorgullecerse delas. Poñer en valor a calidade de vida. Temos alta esperanza de vida. Moitas das persoas máis longevas de Galicia viviron aquí. Todo isto está íntimamente relacionado coa alimentación e coa vida tranquila. Entón, os políticos como reforzan esas economías locales? Non se ve que a recorten de ninguna maneira, ponendo o que dices ti, cursos de formación, tomando iniciativas, porque non solos non facemos nada, temos que levar os políticos e antes. Entón, ese sería o público importante. Tampouco non podemos descoidar a comunicación, é moi importante converter as novas tecnologías nunha ferramenta capaz de facer a xuventude. Imprescindible contar co relevo xeracional. Si non, non hai futuro, penso eu. Aí está a miña filla, verdad? Está o futuro. Bueno, pues, temos a opinión de Paulino, neste sentido. Dicías, a administración, tamén quero avisar. Sou un funcionario da Consellería de Medio Rural e teño que expliquei aquí un pouco da política das axudas que hai, que son as que determinan arriba, A ver, pero... Ademais, estou... Non podo xixer os pares, non está bom, non é? Non podo xixer os pares. Pero bueno... Bon rollo, bon rollo. Entendo, eu comparto totalmente, está claro. Que dicías ti, do local... Vamos a ver, é que non é só a cuestión cando vendes un producto local aquí, iso xa divide só unha cousa de mirar nos estados a nivel mundial. O sea, se che ven un tomate de Sudamérica, canto gastas, canta enerxía non gastas nese transporte? E non, o planeta non está, a sostenibilidade do planeta non se sostén así desa maneira. Entonces, iso hai que volver un pouco a economía local e sobre todo alimentos de horta e tudo, surtirlos desde o local. Candidata tamén o resto, o seu presidente, que xa non vai tan longe. Chamas o slow food, non? Slow food. Slow food. Que se practica en toda a Europa. É dicir, bom, limpo e xusto. Sí, claro. Economía de proximidade e cultivo de proximidade. Pero bueno, levado aquí a dignificación do traballo, por suposto, eu creo que xa non é o que antes oías dicir, oye, si non estudias as finchas pinos. Claro, si non vas contra as vacas. Ou alindar as vacas. Ou alindar as vacas. Estábamos a tomar. Que iso é outro, por desgracia, teríamos que chegar ao punto de que hoxe non está nin representado aquí. Quero dicir, o xe, pero vai un pouco cansado, vai ligado ao que é fijar población no rural. Todo vai. Pero quero dicir que é un sector que debía estar no medio representado por revolución, non vou estar. No, mas tamén nosotros desde a asociación quixemos separar un pouco do terra do mar, porque noutras actividades si tocamos o mar, marisqueo, agricultura... Pois aí hai moito traballo que facer. Pero quixemos separar un pouquinho, sabes? Porque a misión da terra que vamos a tocar. A día de hoxe a importancia está xa reverter, o sea, o sector forestal xa supón máis que o sector marítimo a nivel Galicia, en canto PIB, falamos. Entón, quero dicir, hai que apostar porque non pase o que está pasando de Dios e mal, porque creo que non é o mellor momento de todo eso. Claro, é que aquí, como a industria que ten o sector do mar, xunto co sector agrario, rural, forestal, debían de compoñer o principal da... E, sumado a iso, dicía un pouco, sempre todo ben ordenado, porque para que poida haber de todo, ten que haber ordenación. Eu estou falando que había de facer as administracións, o traballo para a administración, pero sigo insistindo que quen debía de tomar estas decisións, mas non podes, como non son políticos, depois hai que aplicar. Se non as aplican, non se poden, se non as deciden, non se poden aplicar. Pero sí, a ordenación do territorio, para que poida haber todos os sectores, o mar, e iso atraería tamén o que falábamos antes do turismo rural, do turismo paisaxístico, porque seria atractivo para ouvir máis xente, poderíais vender máis, fixar máis población, é un conxunto de cousas. Unha cousa entra en xa outra, todo vai encadenado. Bueno, as preguntas que tiñamos foron respondidas, non sei, a quedaros un xeño de tempo ainda me pareceu,
son a unha e media, aí non podemos, se a xente quere facer algún tipo de declaración, opinión, pregunta, 15 ou 20 minutinhos máis, ainda podemos seguir. Tedes por aí alguna curiosidade, algo que comentar? Alguén que queira decir algo? Eu teño unha pregunta, ya que hai un FP de agricultura agora mesmo, non comentouse antes, ou hai cursos de formación, porque desde o nivel, que presión podemos facer desde un entorno rural para ter unha formación nun entorno rural? É dicir, que aquí, por exemplo, no Norte de Greira está moi ben que hai un FP de carpintería, pero podendo facer unha formación profesional máis encaminada ao que significa... vivimos, porque non está por aquí. É unha das grandes demandas que nos veche. Claro, sí, que... sí, por iso digo de... Pero, a ver, é un problema, por exemplo, no meu sector xa falo, creo que no da agricultura, en canto a ver ingenieros agrónomos, hai nos, pero o que é traballo de campo en sí, non hai unha formación como tal. Claro. Tenían que facer un tecido xa desde a base, de decir, vale, pues vamos a organizar uns cursos, a través de un curso, pues a ver se nos dá para facer un ciclo de 600 horas, dai ir implantado, pero que non existe. Non existe. Hai formación profesional agraria nas escolas de formación agraria, as antiguas escolas de capacitación agraria, que hoxe utilizase para iso, e ao mesmo tempo que non falei antes, iría dar unha pincelada rápida na cuestión dos requisitos de un rapaz novo que se incorpora. Unha das exigencias é capacitación profesional funcional. Ou a terxa, como unha carreira universitaria ou unha formación profesional de primeiro e segundo grado, ou senón tens que facer un curso mínimo de empresa agraria dirigido a orientación productiva que ti elixiches, e tamén se fan nesas escolas de formación agraria. As máis cercanas aquí sería Pedro Murias en Ribadeo, Guísamo, Sergude en Santiago, Santa Montaña, Forestal en Sergude. E depois hai Monforte tamén, pero bueno, as máis cercanas son Pedro Murias, que vai un pouco por sector de Bacún tamén, en cuestión de Horta e Flor está de Guísamo, e depois hai unha serie de módulos comunes que pode facer en calquera modelo, pero ao final os específicos hai que facer isto. Ese é un requisito que lle pide. Pero claro, formación para un empresario agrícola, para empezar. Formación de outro, de traballadores e tudo iso, xa é unha existencia. Hai a mirar, é dicir, algún curso de formación de tractor, de motoserra e tal, pero de forma privada. Non hai un... Si hai formación, pois os ciclos medios están orientados a eso, basicamente, a formación. Traballas con motoserras, traballas con tractores, traballas... Pero, máis específico, a raíz dese curso de motoserra que fixen, para corta en altura, por exemplo, que é algo que ten que ser moi específico, tens que ser un profesional, pero o que é para traballar no monte, como conocemos a día de hoxe, non están orientados. Eu discrepo completamente. É dicir, en Guísamo, tedes cursos de altura, tedes cursos de sector. Pero que... xa, pero que... É máis, eu un profesor a Ribeiro, fai uns meses un curso. Pero que estás falando, algo moi específico, por en altura. Aquí, a única que é capaz de facer algo así é unha empresa privada, orientado, de verdade. Ojalá, explícame outra cousa, que o perfil, é dicir, non interesa, ten sempre formada para certos... Como non vai interesar, iso non é verdade. Non, os salarios que se están pagando, justamente, non é, senón sería contar un montón de... Discrepo totalmente. Pero eu podo che dicir do que eu teño, no meu caso, son 4 empleados, o que menos cobra son 1.200 euros, e o que máis son 1.600. Como motoserrista profesional que necesito 2, son 1.600 euros ao mes. E tampouco non estamos falando de algo que... Eu xe digo, bueno, o que eu vivín, o perfil, non? Son case todos, se trae xente de fora para traballar, justamente porque os salarios que se pagan aquí, que justamente non. E digo yo que incluso por salario non é porque hubo épocas en as que non tenías gente para trabajar e pagabas lo que te pedían. Así de fácil. Simplemente, pois unha pregunta. Son todos españoles todos, non? Mitad. Tengo, mira, hubo uno hasta hace pouco que se foi para o sector eólico, que era de Cariño, de aquí, del Concello de Cariño. Hai outro rumano, a día de hoy,
y hay otro uruguayo que lleva aquí también 30 años, pero quiero decir, y tuve gente de aquí, tuve mi padre durante los 30 años. Entonces, una pregunta, ¿por qué sucede eso? ¿Por qué un sector que hay tanto? Porque necesitamos profesionales y no lo saben. Es que entonces, ¿así que ven de fuera, ven con formación adecuada para hacer ese trabajo? Pues, no solo con la... No vienen, formados muy pocos. Los cursos se le dan, como te digo, te exige tanto la mutua, pues te da cursos de formación de seguridad laboral, ENCE en este caso también proporciona cursos para motosorristas, entonces de esa manera privada es como se está funcionando, pero demandas profesionales, y te digo de verdad, hace poco traje una máquina para procesar madera porque no había profesionales capacitados para andar con una máquina todo el día, o sea, es que no lo hay, y no es lo mismo una poda en altura que de verdad que necesita ser un profesional como la copa de un pino, pero es que no es el mismo trabajo que en el monte a día de hoy, que a todos nos gustaría que a lo mejor evolucionara más en ese sentido, pero no lo es. Y como digo, lo que necesitas son profesionales, ¿eh? Bueno, en el monte, como si sabes algo de esto, incluso diste cursos, es un trabajo peligroso, todos lo sabemos, y no puedes estar trabajando sin una capacitación, sabiendo lo que haces, que capacitación no significa tener el título, ni un papel, significa saber hacer lo que estás haciendo. Vale, pero si ya es decir, FP, yo creo que FP hay de sobra, sí, de titulado de sobra, y además según asunto, pero, son no. Personal de difícil inserción laboral. Es decir, incluir ingenieros, ¿eh? Sí. Los ingenieros de montes o de tal, son personal dentro del mercado laboral galego, agrícolas también, de difícil inserción laboral. Aparte de las que decía Paulino, es decir, cuando se las escuelas de capacitación agraria pertenecían a la agricultura. Esas escuelas pasaron a educación. Entonces también se abrió Caso Riberas de Lea, Sergude, ¿no? Sergude Arzúa, también dan los FP de técnico superior, bueno, antes era gestión de recursos paisajísticos, pero bueno, que viene a ser de forestal, toda esa gente no me encontra puesto de trabajo desde el sector. Que yo creo que no está orientado hacia lo que o de, entonces, el sector demanda. Entonces, un FP, la formación que se da, no me vale para trabajar no. Eu creo que o problema é ese, que non están orientados os cursos ben orientados para que o sector demanda este traballo en concreto, o sea, que tampouco é que non é complicado, pero hai que facer eso, non hai que facer outra cousa, porque aquí podes estar moi equipado para saber poñer un arnés, para trepar por un árbol, facer unha poda en altura, pero que non ten nada que ver con tirar un eucalipto en unha franxa de 5 metros de ancho. Non é o mismo. Claro, estaríamos falando de experiencia máis que de formación. Claro, porque a formación si hai, estamos falando que mellor estamos en 6.000, 7.000 formados en Galicia, de ciclos sí. Medios e superiores, de forestales e de agrarios, porque hai os dous. Eu penso que é máis un tema de experiencia. Claro, unha persona que sale de un ciclo, igual que sale un ingeniero, igual que sale de calquera outra carreira, sale cos conhecimentos teóricos que despois... Pero esa experiencia, claro, tenes que tirar o campo. Aí ten razón tamén. Entón non é un problema máis que de formación e de... A ver, en parte sí, porque si a formación tamén a mellor fora un pelín máis avanzada, logo, xa non digo que non sea bom o que están facendo, sino a través dos anos, estou seguro que o primeiro ano que dieron eses cursos non estaban tan ben orientados como están a día de hoxe. Entón, pouco a pouco iráse orientando mellor e podrás ter unha base para xa empezar ti a desarrollarlo logo, pero que tamén é un dos problemas que ten este sector, que é algo moi implícito. Quero dicir, tú tens que estar no teu mundo, neste caso na horta de Couzadoiro, que xa non é o mismo que ao mellor na Capelada ou na zona do Ortegal. Sí, sí, sí. Entonces é algo que a través dos anos vas adquirindo e vas te facendo profesional. Eso é un dos inconvenientes que tamén ten este sector. Me parece máis un tema de eso que non de formación. Sí, sí, tamén. Pero bueno, como digo, por exemplo, en canto a mecánicos ou calquera cosa, é algo que durante os anos se desarrollou moitísimo, sábese como hai que formar un bom mecánico, cousa que no forestal, tanto no agrícola, me parece que ainda non está tan focalizado. No tema forestal, pois temos a xente que orizan, temos xente que leva ahí, que son pioneros nacionais, se formando xente. Eu creo que non é un problema de feito, os ciclos medios, por exemplo, están orientados ao traballo de campo,
pura e duramente, é dicir, chamase traballos forestais de conservación do medio. Entonces, bueno, eu fixen, por exemplo, un deses ciclos de traballos como autoserras, despois a experiencia, claro, eu creo que tens que pillar os conhecimientos teórico práctico, de feito, os ciclos están orientados a iso. Que tamén moi práctica, son moitas horas de prácticas. Bueno, eu creo que non é tanto un problema de formación, é un problema, bueno, pues, de buscar a maneira de insertar de que esa xente entre no mercado laboral, pero parece máis un tema dese que non de formación. Despois, o que falas dos cursos, son cursos especializados, se diría poda de altura, son cursos que tens que facer, porque, bueno, non é unha formación xeral, lógicamente unha poda de altura, ou, pero traballos silvícolas, como estabas falando antes. Pasa que, se os enxeñeiros ao final non teñen traballo, porque non hai unha planificación, naqueles teñan que facer proxectos, se o enxeñeiro non ten traballo, que o ciclo superior, que ten que interpretar eses proxectos, non ten traballo. E se o que ten que interpretar eses proxectos non ten traballo, que o ciclo medio, que ten que facer eses traballos, tampouco vai. Entón, ao final, é un pouco a pescadilla que se morde a cola. Entón, ao final, está todo o sector parado de profesionales formados, pero traballando sí, por tres meses. Sí, porque requiere unha especialización que tamén tiene que ir acompañado del resto. O sea, los márgenes con los que se juegan a día de hoy non permiten tampouco especializar tanto el sector como va a decir, bueno, pues yo tengo un administrativo, yo tengo un encargado, tengo un peón y tengo un obrero. A ver, eu penso que aí todo este problema que están falando, aí sí que o eucalipto sí que ten parte, o sea, que o sector estea moi orientado ao eucalipto sí que ten. O eucalipto é o eucalipto non, digamos que o manexo que se fai do eucalipto é a orientación de venta que ten hacia o eucalipto hacia a pasta de papel. É a produción de madeira que require menos mão de obra en canto a silvicultura e tal, é que require a mão de obra, digamos, que de menos formación, só require casi pues, o desbroce, e cando se corta, xa está, pero non require podas, non require cuidados. Entón, claro, digamos que iso é un atranco moi grande que ten o sector forestal, bueno, en Galicia e en esta zona, en outras zonas como a certas zonas de Francia ou tal, que hai unha silvicultura de moitas especies, claro, aí hai traballo para todos, porque hai fazer podas de carballo, podas de castaño, podas de pino, podas de freixo, podas de moitos... Pero, bueno, iso é un problema que agora, hoxe en día, non sei se se ten volta atrás. Eu queria non sei, pola tarde e tal, se realmente... Como ves, o problema para mim do eucalipto é... que prácticamente penso que non sei se condenaría o futuro desta zona económico en moitos... Tu ves o futuro económico as plantacións de eucalipto? A ver, futuro inmediato sí. Claro, non, futuro inmediato sí. Inmediato é indudable. Eu digo xe polos condicionantes do monopolio que ten ENCE, que pode facer o que lle dé a gana, o xe, bueno, entre ENCE, el Portucel, o organizador... Sí, pero a ver, referente a iso, ao mellor, se pensábamos, porque iso, claro, orientalo hacia outros países como Finlandia, Francia, que tú falaxe, as fábricas son... Pero ademais as fábricas productoras de pasta, do seu producto, vamos, final, son poseedoras de moito terreno. Entón, polo tanto, abasténcese en unha gran medida con madeira propia. Pero neste caso, dada a orografía, a situación das parcelas que temos aquí en Galicia, que non fundimos, non parada, é complicado, complicado. Por iso tampouco, tú vas a Castilla e León, que tamén falas das entresacas, do pino, hai outro tipo de plantación, que non só o eucalipto, pero está moi mecanizado. Está moi mecanizado porque la orografía lo permite, hai grandes terrenos, entonces podes meter moita maquinaria e faise. Cousa que aquí, non. Aquí nin se vai poder. Entón, creo que ese... Porque, a ver, tamén falaba antes do bonito, Paulino dicía, pois organizar ben o terreo, iso implicaría pois, facer unhas boas concentracións agrarias, forestales e demais, pero... a gran riqueza que ten Galicia é que aquí somos 600.000 propietarios de monta.
en toda Galicia. Por lo cual, está muy diversificada esa riqueza. Creo que eso también sí, es algo que debemos apostar por eso. Porque vemos a día de hoy como pasamos una crisis, o estamos ainda pasando una crisis bastante importante, fue un sector que resistió bastante bien, e que sirve de apoyo a todas esas familias que son 600.000, que son muchas, o sea, individualmente, pero tanto el número de familias, igual falas de unos millones de personas, que se benefician de la venta de esa madera, o mejor, durante este tiempo. E creo que ese ojánica de la industria es o pro que nos podemos tener, digamos, como propietario. Claro, a diferencia que puede haber, como tú decías, que podría llegar a pasar pues, en un futuro que la fábrica se adueñara de todo ese Navigator, era un poco lo que pretendía, pero tuvo que recuar, porque no me tocó un monte directamente. Claro, ellos buscan también una superficie. Sí, ¿no? Navigator buscaba 5.000 hectáreas. O sea, no me estás hablando de un monte aquí y otro ahí. Eso a día de hoy aquí es muy complicado, y creo que debemos seguir apostando por eso, porque también es lo que nos permite seguir estando vivos y con opciones de futuro. ¿No? Sí, si alguien quiere hacer alguna preguntilla, si no, pues nada, no hay nadie que quiera intervir, pues casi que vamos a ir cerrando esta primera parte. ¿Queréis tirar? No, hoy por la tarde. Antes de que rematemos, pues nada, bueno, pienso que estuvo muy, muy interesante, pienso que tuvo que darnos a todos, que falásemos, o mejor contamos un poquillo en falta de participación de gente del público. A ver, por la tarde. Que opinase. Bueno, ahora vamos a hacer, no sé, como intentamos mover un poco a economía da comarca, non só vai estar aquí ahora falando, sino que tamén aproveitamos para comer nun restaurante do pueblo para probar un poquinho, o sea, que se falamos do sector da gandeiría, da agricultura, pues temos, por un lado, nun menú, temos que agradecer ao Economato Macabeo, que vai ser unha xente que vai participar pola tarde, teñen unha cadena de supermercados en Madrid, donde todo o que traballan é en ecolóxico. Levan xa moitos anos traballando, teñen unha experiencia que nos contarán pola tarde aquí. E bueno, pues, as ensaladas que se van a comer hoxe son donadas por eles. Depois vamos a probar tamén a vaca cachena. Xa que falamos de gandeiría, de tal, pois, pues, de loiva, a vaca cachena que vamos a probar. No restaurante a Trapena. Bueno, pois pues, o... E non nos levará máis. No. Ahí, pasé antes por ti, tiñan as tapas postas na porta para que non entrara. No, somos, estamos a cinco. Despois ás 5:30, non, ás 5. Ás 5. Volveríamos para aquí, e aí teríamos un debate xa máis aberto, intentaremos que todo o mundo participe, que teñamos que moderar un pouquichinho e tal, pero bueno, máis dinámico, máis aberto, no que falaríamos con productores, comercializadores e consumidores deste tipo de produtos da terra, non? Tanto da madeira como da horta, como da gandeiría. Un poquinho para ver se somos capaces de ver que problemas hai. Que moitas veces nós, como consumidores, dicimos, coño, pero gostaríamos comprar tal cousa ou tal outra. E non temos ese mercado. Ver onde fallamos, ver que cousas coxean, que cousas están ben, onde hai que esforzarse máis, mellorar, e onde non, vamos. Esperamos que pola tarde que veñades todos, que veña máis xente, e que se fala así entretido e que podamos sacar cousas en claro. Vamos a dar por rematado este acto, pero antes de eso, quixera un momento que nos dese a unha asociación pequena que intenta ser agradecida. Non pode pagar as xornadas, pero sí que o que sí que facemos é fazer un pequeniño agasallo a cada quen que participa con nós. Pois un pequeno recordatorio que da vosa colaboración. Emplazámonos pola tarde a participar no debate. Pero a partir de así. Nada, ahora tomar una cervecilla, ¿no? Muchas gracias por estar.